Vamos a pasar rapidamente a anunciar os finalistas, que sei que estades nerviosos, para non demorarnos moito nin salirnos da hora. Vale. Bueno, en primeiro lugar, pasarán, vamos a anunciar os da categoría de ESO, e pasan a fase final. Nosa Señora dos Ollos Grandes con 172 puntos. Parabéns. E o segundo finalista da categoría de ESO é o plurilingüe Sagrada Familia Filipenses, con 164 puntos. Pasamos a anunciar ahora a categoría de bacharelato. Pasan a fase final con 159,5 puntos o plurilingüe Peñarredonda. Parabéns. E pasan tamén a fase final con 154 puntos, plurilingüe La Salle 2. E na categoría de universidade pasan a fase final con 155 puntos o Campus Santiago equipo 1. Non sei onde estás. E con 145,5 puntos pasa a fase final o Campus Santiago equipo 5. Bueno, moita sorte a todos. Vémonos na entrega de premios. Sorte. Disculpad un momentiño. Perdonade. Hola. Hola. Disculpad un segundo. Un aviso, solamente para organizar a fase final, vale? Empezaremos polos equipos de universidade. Debaten agora. A continuación, os equipos de universidade. Despois, os finalistas da ESO e, por último, os finalistas de bacharelato. Vale? Veña. Ay, espérate, me quedo. Lo siento. Ay, pues me quedo, me vaya. Sí, hay micro. Sí.
Bueno, pois, boas tardes a todos e a todas, benvidos a esta fase final do Torneo do Parlamento Xove 2024, unha iniciativa que promove a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. En primeiro lugar, quero darvos a noraboa aos dous equipos que chegasteis ata esta fase final polo traballo que desenvolvesteis durante todos estes meses e tamén, obviamente, a organización por permitirnos seguir participando neste torneo. Quero dar as grazas tamén ao xurado que vai compoñer que vai avaliar este último debate da categoría. Neste caso somos Carlota Santalices, Nerea Mata, Saúl Corredoira, Gabriela Rodríguez, Roberto Rodríguez e o mesmo Xoel Rodríguez. Sen máis dilación, porque xa vamos con bastante retraso, voulle pedir a unha persoa de cada equipo que se chegue aquí diante do atril para facer o sorteo de posturas. Perfecto. Dale, mami. Da igual. Ahora, opa, aí vai. Bueno, pois o equipo do campus Santiago número 5 vai defender a postura a favor e, polo tanto, o campus de Santiago, o equipo número 1, vai defender a posición en contra. Recordo a pregunta do debate, sobre todo para a xente do público, que é: a xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar as adversidades que as xeracións anteriores? Sen máis, moita sorte aos dous equipos e, sobre todo, disfrutade deste último debate. As preguntas. Hoxe, antes de vir a este debate, chegoume unha mensaxe. Ansiada e temida a partes iguais. O remitente moi coñecido entre os estudantes. A mensaxe dicía así: USC Notas, Dereito Romano, suspenso, entre parénteses 3,8. Esta é a miña terceira convocatoria desta asignatura. E, sendo sincera, xa non sei que facer. E se deixo a carreira? Bo día, eu son Paula Valls e xunto coas miñas compañeiras Alba e Marcela vemos defender a postura a favor da tese presentada. Baixo a tese de que a xeración de cristal ten tolerancia cero ante a frustración. Para comprender mellor este debate queremos traer un termo chave. A resiliencia, segundo a RAG, é a capacidade que teñen as persoas para adaptarse positivamente a situacións adversas. Polo que a pregunta do debate se pode reescribir como: ten a xeración Z máis ou menos resiliencia para enfrontar a adversidade que xeracións anteriores? Comezaremos cun primeiro argumento de sobreprotección. É que a maneira en que os pais educan os seus fillos ten importantes consecuencias en como estes se comportan. Se ben, antigamente parecía ser o mellor arrear un golpe cando o pequeno non se portaba ben, na actualidade isto é impensable. E con razón. Así o demostran estes datos do informe Injuven, onde demostran que desde 2002 pais sobre os seus fillos adultos que os que comparten domicilio ten aumentado un 10%. Este estilo educativo desde a psicoloxía chámase permisivo e ten importantes consecuencias negativas para os nosos fillos, así como incapacidade para tolerar a frustración, crear relacións sociais saudables e, en definitiva, xestionar adecuadamente a adversidade. En segundo lugar, un argumento de escapismo. Con este argumento queremos ser directas cando temos unha adversidade ou enfrontamos ou escapamos dela. Antes podíamos recorrer ao uso de sustancias, alcohol, tabaco, mais na actualidade inclúese unha tremendamente importante e igualmente perigosa: as redes sociais. E así o amosa este informe da revista Pediátrica Sanitaria, que explica como o 21% dos xóvenes acuden ás redes sociais co obxectivo de evadirse da realidade. É que imaxinémonos, estamos tristes, devastados, tivemos un mal día, collemos o móvil, 4 segundos, vemos vídeos que nos divirten, que nos fan rir e pensamos que estas son as emocións que sentimos na vida real, cando non é así. E finalmente, un último argumento psicolóxico.
Lembran o termo resiliencia? Pois ben, contar cunha peor saúde mental implica, a súa vez, ter unha peor resiliencia, que, a súa vez, implica non saber xestionar adecuadamente a adversidade. Para delimitar un pouco de que falamos cando falamos dunha peor saúde mental, falemos da depresión. Segundo o DSM-5, o trastorno de depresión pode diagnosticarse segundo unha serie de criterios, como, por exemplo, ter unha baixa autoestima, un peor enfrontamento da adversidade ou peor resiliencia ou un illamento social. A saúde mental dos xóvenes atópase no seu peor momento. Así o demostran estes datos do OCDE, onde o 35,3% dos xóvenes mostra sintomatoloxía depresiva fronte a un 22,5% da poboación adulta, así como os datos do Observatorio Estatal de Soidade non desexada, onde 3 de cada 4 xóvenes di admitir sentir soidade non desexada desde fai máis dun ano e medio. Permítame agora recapitular os nosos 3 argumentos. En primeiro lugar, un argumento de sobreprotección. O estilo de crianza e xeración de cristal fainos propensos a desenvolver unha baixa tolerancia á frustración. En segundo lugar, un argumento de escapismo e que evadimos os nosos problemas. E finalmente, un argumento psicolóxico. Os problemas de saúde mental teñen aumentado significativamente. Cada certo número de TikToks aparecían titulares do estilo Sara García, mellor nota da BAU, 13,97. Así, o meu 3,8 en dereito romano parecía cada vez peor. A miña autoestima estaba polos chans e quizás sí que debería deixar a carreira. Moitas grazas. Pois moitas grazas a ti, Paula, pola tua intervención. Damos paso agora á intervención inicial do equipo en contra. Grazas a este metro, son capaz de medir longitudes. Con esta báscula, son capaz de pesar ouxectos e tamén persoas. Mais, como podo medir eu a capacidade que ten unha persoa para enfrontarse á súa adversidade? Moi bo día, son Sergi Casal e estou como o compañeiro Alejandro Averios presentamos o Campus Vida da Universidade de Santiago de Compostela, equipo número 1. Primeiro, agradecer ao equipo rival e tamén a xurado a posibilidade de estar hoxe aquí. A través da nosa tese, a capacidade nin é maior nin é menor, senón que é diferente, defendemos unha rotunda postura en contra ante a pregunta plantexada hoxe aquí. A xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que anteriores xeracións? Para isto contaremos con 3 sólidos argumentos. Un primeiro de cambio nas formas de afrontamento, un segundo de resiliencia e un terceiro de saúde mental. Antes de nada, é primordial definir un concepto que sería a pregunta capciosa, que segundo a Real Academia Galega, estes termos defínense como cuestión que conten razonamentos con apariencia de verdade ou que se di para enganar ou pôr en evidencia ao interlocutor, ou tamén para provocar unha resposta que comprometa. Precisamente por isto, demostraremos a través de todo o debate non só que a capacidade non é menor, senón que tamén os termos xeración de cristal son erróneos e en seu lugar empregaremos xeración de saúde mental. O noso primeiro argumento, o de cambio nas formas de afrontamento. Se ben podese parecer que a nosa xeración enfronta menos desafíos tradicionais, como poden ser guerras ou tamén por esta extrema, enfrontámonos a outros desafíos que son únicos e complexos, como poden ser a presión académica, incertidumbre laboral e tamén inseguridade económica. Isto require habilidades de enfrontamento diferentes a anteriores xeracións, que non menores. Investigacións internacionais, como por exemplo esta de Johnson e tamén Kruger, atoparon que atitudes hacia o traballo e o éxito mudaron ao longo do tempo, pero non existe evidencia algunha de que a capacidade para afrontar a adversidade disminuíra. O noso segundo argumento, o de resiliencia. Durante eventos significativos, como por exemplo a pandemia da COVID-19, a nosa xeración demostrou resiliencia e adaptabilidade ao enfrontar desafíos sen precedentes. Atopamos formas innovadoras de mantenernos conectados, de continuar ca nosa educación e apoiar a nosa comunidade. O que demostra unha capacidade para enfrontar a adversidade incluso en circunstancias extremas. Estudos sobre resiliencia, por exemplo, demostraron empíricamente que a capacidade de recuperación fronte a adversidades é unha característica universal da condición humana. Esta investigación, por exemplo, además ten que tamén outros académicos, comprobou que a capacidade para enfrontar desafíos non está determinada pola xeración, senón que está determinada por factores individuais e tamén contextuais. O noso terceiro argumento, o de saúde mental.
A diferencia, por exemplo, das xeracións, a nosa ten un maior acceso a apertura hacia recursos de saúde mental, o que nos permite buscar axuda e apoio cando precisemos. Isto fortalece a nosa capacidade para enfrontar a obesidade ou otorgarnos ferramentas para manexar o estrés, síntomas de ansiedade, etc. Estudos, por exemplo, como de Trends in Psychopathology Across Adolescent Years, realizado por expertos Costello Copland e tamén Angol, refutaron a percepción popular de que os problemas de saúde mental durante a nosa xeración aumentaron nas últimas décadas. Os achados destes estudos amosan que, a pesar de todos os desafíos únicos e complexos a que nos afrontamos hoxe en día, non estamos nunha situación peor que os nosos devanceiros. Grazas, como dixen, a esta báscula, son capaz de pesar outsectos e tamén persoas. Grazas a este cronómetro, son capaz de medir a miña intervención e de todos os compañeiros. Mais, como podo medir eu a capacidade que ten unha persoa para afrontarse a unha adversidade? Moitísimas grazas. Grazas a ti, Sergio, pola túa intervención. Imos agora coa primeira refutación do equipo a favor. Como decía Nietzsche, o que non nos mata fainos máis fortes. Pero como pretendemos, como sociedade, que algo nos faga máis fortes se estamos sobreprotegidos dende que vimos ao mundo? Bos días, o meu nome é Alba Busta e son encargada de facer a primeira quenda de refutacións en nome do campus de Compostela 5. En primeiro lugar, gustaríame falar sobre todo sobre o exordio, no que trouxeron unha báscula e un metro. Miren, a báscula serve para moitas cousas, pero para a saúde da xeración de cristal, a saúde da xeración Z, esta báscula serve para empeorar a autoestima. Segundo este Consello de Información Sanitaria, a saúde mental da xeración Z, en concreto, é o 500% menos de boa, teñen 500% peor autoestima que as xeracións anteriores. Teñen moitas máis obsesións e 300% máis de problemas de saúde, problemas de controles alimenticios, en concreto, esa báscula. Por tanto, a realidade é que traer unha báscula para moitas persoas da nosa idade é sinónimo de anorexia, é sinónimo de bulimia, é sinónimo de problemas mentais. Estes problemas mentais son precisamente os que fan que teñamos peor resiliencia, como explicamos posteriormente, xa que estes problemas mentais levan directamente a unha peor resiliencia pola propia clínica da enfermidade, sí? Levan vostedes falando durante dúas intervencións de sobreprotección. Podería definir o termo sobreprotección? Sobreprotección é o feito de que os pais estén máis preocupados dos fillos e os teñen nunha caixa de cristal e que estes fillos non podan desarrollar as súas habilidades dunha forma eficaz e eficiente. Enseguidamente, gustaríame falar sobre o argumento de afrontamento, onde dixeron que falan sobre inseguridade económica e problemas que temos a xeración Z. Miren, en concreto, inseguridade económica houbo en todas as xeracións, algunhas máis, outras menos. En concreto, por exemplo, a xeración dos nosos avós. Despois dunha guerra, creo eu, que houbo problemas económicos e souperon xestionar dunha forma máis eficaz que a nós. Seguidamente falaron do argumento de resiliencia, sobre todo unha cousa que me chamou especialmente a atención, falando de factores individuais. Miren, o individuo fai a comunidade.
Os factores individuais fan os factores da comunidade. E se todas as persoas da xeración Z teñen peor saúde mental, teñen máis problemas alimenticios e teñen en xeral peor saúde mental e máis problemas alimenticios, o individuo fai a comunidade. Ademais, gustaríame volver a sacar este Consello de Información Sanitaria, donde di precisamente isto. Ademais, trouxeronos precisamente un argumento de saúde mental, co que choca directamente co noso propio argumento de saúde mental. E nos explicaron como a saúde mental fai que a resiliencia, a capacidade de enfrontar a adversidade, sexa mellor, xa que nos demostramos como a ter unha peor saúde mental é directamente correlativo con ter peor capacidade de resiliencia. Agora pasaríanos a ampliarnos a liña argumental. Teremos a tese de que a xeración Z ten tolerancia cero á frustración. Comezarei co argumento de sobreprotección. En concreto, gustaríame sacar este estudo de R-Mind, falando precisamente xa ca vosa pregunta, as persoas con crianza permisiva teñen un peor rendemento académico, teñen menos relacións sociais de calidade e, aínda por encima, ter un xefe permisivo é a forma máis ineficaz de traballar en equipo. Sí? Como se pode medir a capacidade dunha persoa para enfrontarse a unha adversidade? A capacidade de enfrontarse a unha adversidade é difícil de medir. Sin embargo, podemos medir obxetos parecidos, como, por exemplo, a saúde mental dunha xeración, que a que levamos dicindo que é peor en todas, a peor na saúde mental en toda a xeración Z en comparación co resto. Seguidamente pasaría agora rápido co argumento de escapismo. Neste estudo da Universidade de Utah explícase como o uso das redes sociais pode diminuir a capacidade de tolerancia á frustración, xa que estas persoas están preparadas para constantemente a gratificación instantánea. Isto provoca danos na autoestima, capacidade de manexar o estrés e enfrentar a adversidade de forma eficaz. Por tanto, peor resiliencia. E por último, gustaríame falar do argumento psicolóxico. No estudo da Sociedade Americana de Psicoloxía explícase 4 puntos importantes para a resiliencia: capacidade de planificación, boa autoestima e destreza nas relacións sociais. Pois ben, a miña compañera Paula xa explicou como a xeración Z é a xeración con peor saúde mental. Ter depresión, ansiedade ou calquera outro tipo de problemas mentais afectan a estes 4 puntos. Non tes boa autoestima, non tes destreza nas relacións sociais, tes peor manexo da impulsividade e, aínda por encima, peor capacidade de planificación. Por tanto, peor resiliencia. Antes de rematar, citar a Henry Ford. O fracaso é a oportunidade de comezar de novo, esta vez dunha mellor forma. Pero, se nunca fracasamos, nunca podemos volver a empezar de novo. E se as veces que fracasamos non intentamos de novo, como fai a xeración Z, pois a capacidade de resiliencia é peor. Moitas grazas. Grazas, Alba, pola tua intervención. Imos agora coa segunda quenda de refutacións. En 1847, o físico inglés James Prescott Joule enunciou o denominado como principio de conservación de enerxía. A enerxía pode transformarse dunha forma a outra, mas a cantidade desta mantense sempre constante. O principio de conservación de enerxía expresa que a enerxía nin se crea, nin se destrúe, transfórmase. Tal e como di a nosa tese, a capacidade nin é maior, nin é menor. É diferente. Bo día, son Alejandro Alvarellos e xunto como compañeiro Sergio Casal representamos o Campus Vida da Universidade de Santiago de Compostela. Equipo 1, permítame que comece esta primeira quenda de refutación en contra, desenvolvendo en maior profundidade os nosos 2 primeiros argumentos. O primeiro, o de cambios nas formas de enfrontamento. Tal e como amosa este estudo realizado por Infurna e Lutar, que atopou que as estrategias de enfrontamento que enfatizan as emocións positivas poden axudar a promover o benestar emocional e a adaptación saudável, incluso en medio de circunstancias adversas. Estes achados suxiren que a xeración da saúde mental pode estar empregando estrategias de enfrontamento positivo para tratar os desafíos contemporáneos. O noso segundo argumento, o de resiliencia. As análises de datos longitudinais que seguen as persoas a maior profundidade de como as experiencias e desafíos de vida influen no desenvolvemento da resiliencia. Estudos como este de Lutar, Cicchetti e Becker empregan esta tipoloxía de datos para examinar a resiliencia en poboación xuvenil durante lustros, atopando que a meirande parte dos individuos si son quen de recuperarse de experiencias adversas e continuar o seu desenvolvemento de xeito saudable. Adiante, por favor.
Consideran vostedes que o 35,3% dos xóvenes que padecen depresión están seguindo estes mecanismos que vostedes propoñen? Considero que para dar un dato hai que entender o dato. Gústame moito esa pregunta porque xa iba a falar dela, así aforroume introducila eu. É que están a falar todo o rato de saúde mental, de que agora temos máis depresión, pero non é que agora teñamos máis depresión, é que agora o que hai son máis diagnósticos. Non aumentou o número de casos de depresión, aumentou os diagnósticos que temos sobre depresión. Saben por qué? Porque precisamente a xeración de cristal está máis preocupada pola saúde mental. Co cal non entendo o seu argumento de sobreprotección. Ademais, falaronse eso, do seu argumento de sobreprotección. E vostedes mesmas refutaron o seu argumento de sobreprotección nada máis empezar. Cando vostede dixo, hai que deixáronse de bater os rapaces. Entonces, a sobreprotección é deixar de bater aos rapaces. Iso é a sobreprotección. Vostede mesmo dixo, gracias por refutar vostede só o seu primeiro argumento. O seu segundo argumento, o de escapismo, fálanos de que non afrontamos a capacidade, de que escapamos. Isto choca frontalmente con o noso argumento de resiliencia e co de cambio nas formas de enfrontamento. Non escapamos das adversidades, enfrontámolas de xeito distinto. Cando vostedes viron a xeración de cristal, na súa maioría, evitar as adversidades? Ao revés, enfrontámolas de xeito distinto. Que nos enfrontemos ás adversidades dun xeito distinto das xeracións anteriores non implica que o fagamos de menor maneira. Adiante, por favor. Como explica vostede que o 21% das persoas novas admite utilizar as redes sociais que podría utilizar, por exemplo, por movimentos sociais, feminismo e en contra do racismo, pero que as utilice para evadirse? Pois vostede mesma acaba de refutarse na súa pregunta. Se o empregan para temas sociais moi interesantes e moi importantes, precisamente están facendo un bo uso. E ademais, nese segundo argumento, o de escapismo, no que nos falaban das redes sociais, e tamén do tabaco e alcohol. Igual son eu que me equivoco, pero xuraría que é mellor empregar redes sociais que empregar tabaco e alcohol como se empregaba antes. Igual son eu que me estou a confundir, seguro que despois non lo corrixen. E o seu terceiro argumento, o da saúde mental, da resiliencia, din que temos peor saúde mental. Insisto, é mentira. O único que pasou é que aumentou o diagnóstico porque aumentou a nosa preocupación precisamente por estas temáticas. É indemostrable, completamente indemostrable, que agora xa máis casos. Por qué? Porque antes, sinxelamente, non se estudaban. Despois falámonos tamén de que lle chegou un USC Notas de Dereito. Bueno, eu non estudio Dereito, estudio Ciencias Políticas, co cal a súa nota negativa a min non me afecta. Igual que as adversidades de outras persoas afectan distinto a cada un. E cada un ten unha forma de afrontalas distintas. Precisamente por iso non podemos ni medir, nin comparar as adversidades que cada quen sufre. Este debate non é novo. As xeracións anteriores sempre consideraron as seguintes menos capaces e menos preparadas para afrontar as adversidades. Dende que xorde no ano 4000 a.C. a primeira civilización, a civilización mesopotámica, lévase dando este debate xeración tras xeración. Tras 6.000 anos de debate, a única conclusión real que podemos extraer é que cada xeración anterior busca que a seguinte prospere. Como di a nosa tese, a capacidade nin é maior, nin é menor. É diferente. Moitísimas grazas. Grazas, Alex, pola tua intervención. Imos agora coa segunda refutación a favor. Esta mañá deronlle a nota de Dereito Romano a miña compañera Paula. Colleu, pasou da miña cara, faloume mal, encerrouse no baño e ao salir dixo que iba a deixar a carreira. Pois menudos contos me trae a rapaza, non? En fin,
Bo día, señoras e señores. O meu nome é Alba Busto e son cargada de facer a segunda quenda de refutacións en nome do Campus de Compostela 5. En primeiro lugar, gustaríame falar un pouco máis sobre o que foron comentando os nosos compañeros do equipo contrario. Concretamente, faláronos sobre os cambios no enfrontamento das adversidades. Miren, con isto quero ser moi clara. Como xa dixo a miña compañera Paula, non enfrontamos os problemas. Xeneralmente, evadímolos. Un exemplo disto, quería traer dous en concreto, é este artigo do National Geographic en colaboración coa Universidade de Feinberg, onde se di concretamente que a xeración Z é a primeira xeración que ten peor coeficiente intelectual que seus pais. E, aparte de iso, gustaríame volver á revista sanitaria de información, donde se ve como a saúde dos xóvenes é aínda peor, por tanto, enfrontan peor estas adversidades, sí? Como podemos comparar o enfrontamento dunha persoa a unha adversidade se cada forma de enfrontarse a unha adversidade é distinta e as adversidades son distintas para cada persoa? Esta pregunta é moi parecida a que me fixeron anteriormente. Esta pregunta resolvese coa capacidade, por exemplo, de ter unha boa saúde mental, como di o artigo que saquei antes da Asociación Americana de Psiquiatría, onde se ven as 4 puntos da resiliencia. Eses 4 puntos tenos disminuídos a xeración Z precisamente pola peor saúde mental que teñen e que estamos demostrando que teñen. Como, por exemplo, este artigo do Consello de Información Sanitaria, onde se pode ver como teñen un 500% peor saúde mental, un 300% máis complexos e problemas alimentarios. Por tanto, teñen unha peor saúde mental, teñen disminuídas a capacidade de resiliencia, segundo a Asociación Americana de Psiquiatría. Sí? Entón, como podemos medir e comparar a resiliencia? É o que estamos facendo, é o que estamos facendo neste debate. Estamos comparando a resiliencia e o que estamos dando nos, no noso caso, é 4 puntos nos que se basa a resiliencia según un organismo moi importante para os psiquiatras neste caso. Eses 4 puntos están disminuídos no caso da xeración Z. Ademais, falaron que é mellor as redes sociais que o tabaco e o alcohol. Vale, pero é que o tabaco e o alcohol está en aumento nos rapaces, como se pode ver nesta revista sanitaria de información, que o título é La revisión de la situación actual del alcoholismo en España. Casualmente, os novos teñen máis tasas de alcoholismo que seus pais. O que quere dicir que xa non son redes sociais, senón alcohol, tabaco, drogas, en fin. Ademais, gustaríame falar sobre este libro, La paradoja de la información. Fálanos de redes sociais e dos usos que se lles pode dar. Pois ben, gracias a que temos redes sociais, tamén temos este sesgo. A paradoja de la elección. Que vive isto? Básicamente, que cantas máis opcións temos, peor contentos estamos coa elección que escollemos. Un exemplo disto é Tinder, casualmente. Temos opcións para contactar con persoas de aquí, persoas de Madrid, entonces temos máis posibles parellas. O que fai que estemos máis descontentos coa parella que temos. Algo que antes non pasaba, porque as persoas só se podían relacionar coa rapazada que estaba no seu pobo. Entonces, é máis completo. Ademais, faláronnos sobre a pregunta que fixa a miña compañera Paula, faláronnos de que había máis casos de depresión e ansiedade porque se diagnosticaba máis, que a xeración Z estaba máis preocupada. Pois, home, con razón, porque son os que teñen a peor saúde mental en comparación de todas as xeracións anteriores. E non só en comparación rapazada contra rapazada, senón que os novos, como levamos demostrando, a día de hoxe son os que peor saúde mental teñen con todo o resto das xeracións. Non é algo que de diagnóstico tardío, senón é algo que se diagnostica a día de hoxe, que se pode diagnosticar da mesma forma unha persoa de 18 anos que unha persoa de 45 ou de 60, e son xeracións diferentes. É algo que non comprendemos. Entón, recapitulemos, traemos 3 argumentos, un de sobreprotección, un de escapismo e un de psicolóxico. Para rematar a nosa tese, temos tolerancia cero á frustración. E para rematar, a verdade é que estou farta da miña compañera Paula. Trátame mal, enfádase, frústrase e volve a facer todo o reto mesmo. Intento lle axudar con dereito romano. É o único que fai a rapaza é pasar de min. Pois moitas grazas. Grazas a ti, Alba, e pechamos agora a quenda de refutacións coa intervención en contra.
Todos nós, hoxe aquí presentes, somos o maior exemplo de que a xeración de cristal, sinxelamente, non existe. Se somos unha xeración de cristal, como é posible que hoxe haxa aquí máis de 80 individuos pertencentes a esa mesma xeración debatendo sobre nós mesmos? Dirán que somos fráxiles como cristal, pero tanto nós como as nosas compañeiras, pese a súa postura, somos o máximo exemplo de que a xeración de cristal, sinxelamente, non existe. Somos a máxima representación da fortaleza e capacidade de enfrontamento da que goza a nosa xeración. Bo día, son Alejandro Alvarellos e xunto con o meu compañeiro Sergio Casal representamos o Campus Vida da Universidade de Santiago de Compostela. Equipo 1, gustaríame comezar esta segunda quenda de refutación en contra desenvolvendo a maior profundidade o noso terceiro argumento. O da saúde mental. Estudos como este que teño aquí, realizados por Brackett e Rivers, atoparon que a intelixencia emocional está asociada con mellores resultados na saúde mental e no benestar emocional. O que suxire que a xeración da saúde mental, que creceu nunha época de maior conciencia emocional, como nomeamos anteriormente, pode estar mellor equipada para enfrontar desafíos, precisamente, emocionais. Pasando agora á liña argumental do equipo rival, comenzaron dicíndonos, dicindo que se podía reformular a pregunta cambiando xeración de cristal por xeración Z. Sinxelamente, nin sequera se preocuparon por buscar a definición e a diferencia entre xeración Z e xeración de cristal. Xeración Z, todos aqueles nados dende o ano 1995 ata o 2010. Xeración de cristal, segundo Monserrat Nebrera, a primeira en acuñar este termo. Xeración, todos aqueles nados dende o ano 2000 ata o ano 2010 que teñen tres características moi concretas que os fan precisamente xeración de cristal. O primeiro, unha situación socioeconómica estable. O segundo, nacer en países occidentais. E o terceiro, non ter un enfrontamento bélico directo, co cal xa lle respondeu a pregunta. Non se pode reescribir a pregunta ao debate. Adiante, por favor. Agora acabas de dar tres preguntas. Unha delas, unha situación socioeconómica estable. Na primeira intervención dixeches casualmente que tiñamos unha situación económica inestable. Como contestas a isto? Eu en ningún momento falei de situaciones económicas, solo falei de situaciones de saúde mental. Entón, se me van a formular a seguinte pregunta, polo menos escoiten do que estou falando. Despois faláronos tamén de, continuamente de casos concretos, de forma seguida de casos concretos. E nos que aportamos estudos. Saben como se chama isto? Falacia de falsa xeralización. Algo que se emprega moito en retórica, en debate e tamén en política. Cando alguén non ten estudos, non ten investigacións para desmontar os argumentos do equipo rival, sinxelamente emprega casos concretos que lle favorecen. Adiante, por favor. Considera que a Asociación Americana de Psicoloxía é un organismo oficial e os datos dun 35,3% de xóvenes que presentan sintomatoloxía depresiva é un dato oficial? Insisto en que todos esos problemas que nos están aportando de saúde mental non é que aumentaran o número de casos, é que aumentou o diagnóstico. Pregúntenlle a seus avós se podían ir a un psicólogo, se tiñan esa posibilidade. Sí, adiante. O que aportamos compara tanto persoas novas como adultas na actualidade. Ti, se tes 50 anos, podes perfectamente acudir a un psicólogo. En cambio, os xóvenes acuden máis. Entón, vostede mesma afirma que a investigación que trouxo para a xeración de cristal falaba de datos de persoas xóvenes e tamén de adultos. Co cal esa investigación, sinxelamente, xa non vale. Gracias por explicárnoslo. Despois, fálanos, é que como podemos medir a capacidade de enfrontamento que ten unha persoa a unha adversidade? Preguntei eu ás compañeiras. E dixéronme, é que é difícil. Non é que sexa difícil, é que é imposible. A resiliencia podese medir solo en un caso que son os estudos micro, non os estudos macro, que non aplican ás xeracións enteiras. Finalmente, para concluir, gustaríame explicarlles as preguntas que lle realizamos aquí ás compañeiras. Estas non foron froito azar, tiñan un obxectivo moi claro detrás. Este era aplicar o método socrático, tamén denominado mayéutica. Esta consiste en realizar preguntas a unha persoa de tal xeito que esta descubra por si mesma conceptos que xa estaban latentes na súa mente, demostrándolle ao interlocutor que o que quería coñecer sustentábase en realidade en simples prexuizos. Precisamente isto foi o que realizamos cas compañeiras cando lle reformulamos as preguntas, poñer en coñecemento delas as debilidades que a súa postura tiña e que elas mesmas xa coñecían. Permítame agora, para finalizar, que lles formule unha pregunta. Como decide o xurado hoxe que equipo vai gañar aquí? Fano a través desta rúbrica como unha que eu teño aquí.
Pero podemos medir a capacidade que ten unha persoa de enfrontar a adversidade? Medir a capacidade dunha persoa para enfrontar a adversidade e compararla con outra é sinxelamente imposible. Isto demostra que non hai unha xeración coas capacidades maiores a doutras. Como di a nosa tese, a capacidade nin é maior, nin é menor. É diferente. Moitísimas grazas. Pois grazas aos dous refutadores polas vosas intervencións. Agora invertimos a quenda e van primeiras conclusións do equipo en contra. A felicidade da súa vida depende da calidade dos pensamentos. Marco Aurelio. Moi bo día, son Xavier Casal e estou como compañeiro Alejandro Averllos presentamos o Campus Vida da Universidade de Santiago de Compostela, equipo número 1. Primeiro, agradecer ao equipo rival e tamén ao xurado a posibilidade de estar hoxe aquí. A través da nosa tese, a capacidade nin é maior, nin é menor, senón que é diferente, fomos quen de adoptar unha rotunda postura en contra ao longo de todo o debate ante a pregunta plantexada hoxe aquí. A xeración de cristal ten unha menor capacidade para afrontar a adversidade que anteriores xeracións? Antes de expoñer os argumentos, é de vital importancia definir que é a mayéutica. Esta consiste nunha arte de saber preguntar, para que a persoa que se pregunta poida contestar adecuadamente, é dicir, que obteña ao seu interior a resposta correcta, a verdade. Grazas á técnica socrática e as preguntas formuladas polo meu compañero Alejandro, podemos corroborar a nosa tese e amosar a verdade sobre o equipo rival. A nosa liña argumental baseouse en 3 sólidos argumentos. Grazas ao argumento de cambio de formas de afrontamento e tamén de investigacións como citadas de Johnson e Kruger, fomos quen de demostrar empíricamente que a capacidade para afrontar a adversidade non disminuiu, senón que é diferente, como ben reflexamos durante a nosa tese. Grazas ao segundo argumento, o de resiliencia, podemos comprobar que a capacidade de enfrontar desafíos non está determinada por a xeración do individuo, senón que está por unha serie de factores individuais e tamén contextuais, como ben indica a investigación citada anteriormente realizada por Mastem. E, finalmente, grazas ao noso último argumento de saúde mental, fomos quen de corroborar a través de estudos como o de Costello Copland e tamén Angol que, a pesar de hoxe en día os desafíos únicos e complexos que enfrontámonos hoxe en día, non estamos nunha peor situación de manexo da adversidade, demostrando de novo que a capacidade nin é maior nin é menor. Agora gustaríame repasar o seu exordio, que xa refutamos grazas á nosa liña argumental e grazas ás refutacións do meu compañero Alejandro, que falaban dun socionotas e grazas as nosas quendas de debate, fomos quen de refutar o seu exordio, xa que as adversidades son subxectivas, polo cal son imposíveis de comparar. Tamén gustaríame citar os vosos 3 argumentos, que serían o de sobreprotección, escapismo e psicolóxico, e estiveran todo o debate dicindo que a nosa xeración ten peor saúde mental que as anteriores. Pero non foron quen de poder comparar ambas as xeracións de maneira empírica, senón que unha falacia, xa que hoxe en día temos ferramentas para buscar apoio grazas á evolución histórica durante a nosa sociedade. Como moi ben dixo o meu compañero Alejandro durante o seu exordio, a enerxía transfórmase, polo cal cambian as formas de afrontamento. É unha mera cuestión de evolución. Somos capaces de afrontarnos a desafíos únicos e complexos. E como ben decía no meu exordio, que a miña báscula que un metro, é absolutamente imposible medir a capacidade. Só podemos seguir evolucionando e axudar a nosa comunidade. Moitísimas grazas. Grazas a ti, Sergio, pola tua intervención e pechamos agora o debate coas conclusións do equipo a favor. Xusto antes do debate, Alba pediume que, por favor, me sentase entre Paula e ela. Non sei cales son os seus problemas, pero estou farta. Levantou o día enfadadas e eu só sei que Paula suspendeu Dereito Romano. Pareceme unha reacción moi exagerada por parte de ambas.
En fin, bo día. O meu nome é Marcela Miñambres e presentareilles, en nome do equipo 5 do Campus de Santiago, as conclusións deste debate. O equipo contrario trouxo moitos contos e nós lles explicamos por que non eran relevante mediante cifras e datos. Contas, que non contos. Así, trouxeron un primeiro argumento de cambio no afrontamento, no que falaban de que a xeración Z viviu diferentes crises. A nosa refutadora deixou claro que sí, hai crises, pero en lugar de enfrontalas, as evitan mediante as redes sociais e recorren máis ao alcohol que as outras xeracións. En segundo lugar, traían un argumento de resiliencia, no que dicían que a xeración Z afrontou as adversidades. Dende o noso equipo, deixámosles bastante claro que os individuos da xeración Z están peor tras crises como a pandemia. A súa saúde mental empeorou, o cal significa que non foi afrontada de forma óptima. Por último, tiñan un terceiro argumento de saúde mental, no que afirmaban que a saúde mental empeorou, pero que non estamos peor. Mas nós evidenciamos claramente que os problemas de saúde mental si fan que a capacidade de afrontamento diminúa directamente pola descripción clínica da enfermidade no DSM-5. Pola nosa parte, da manta e evidencia, defendemos a tese de que a xeración de cristal ten tolerancia cero á frustración. Unha tese fortemente asentada sobre 3 argumentos. Un primeiro argumento de sobreprotección. O estilo de crianza da xeración de cristal fainos propensos a desenvolver unha baixa tolerancia á frustración. Así o afirman os datos do Injuven e o estudo de Remind. En segundo lugar, un argumento de escapismo. Os mozos de hoxe teñen menor capacidade para enfrontar os problemas porque recorren con máis frecuencia a evadirse da realidade. Así quedou evidenciado mediante a revista de Enfermería Pediátrica, o estudo da Universidade de Utah, o artigo de National Geographic en colaboración coa Universidade de Feinberg, a revista sanitaria de Información e o estudo do Hospital Obispo Polanco publicado na revista sanitaria de Información. E, por último, un terceiro argumento psicolóxico. Os problemas de saúde mental aumentaron coa xeración Z e unha consecuencia destes problemas é unha menor resiliencia. Evidenciámolo mediante o DSM-5, os datos da OCDE, os datos do Observatorio Estatal de Idade non desexada e os datos da Sociedade Americana de Psiquiatría. Winston Churchill dixo unha vez: o éxito é a capacidade de ir de fracaso en fracaso sen perder o entusiasmo. Paula, como tantos outros mozos, perdeu o entusiasmo para sobrelevar o seguinte fracaso e prefire deixar a carreira a lidiar coa frustración de suspender de novo. Estando tan exposta aos éxitos alleos a través das redes sociais, sinte que foi un erro a súa elección de carreira. Este malestar fixo que se apartase dos seus amigos e se sentise aínda máis illada. Señoras e señores, imaginen tratar de aplicar o consello de Churchill na era da xeración Z, onde cada fracaso é exposto e bombardeado polos éxitos de millóns de persoas. Como de difícil é non perder o entusiasmo para a xeración Z no medio de tal presión. Moitas grazas. Pois moitas grazas tamén a ti, Marcela, polas túas conclusións. Grazas aos dous equipos. Agora vamos vos pedir que deixedes liberadas as 2 primeiras filas para a seguinte final. Grazas.
Bo día a todos e a todas e benvidos a esta finalísima do Parlamento Xove 2024, un programa que, como xa saberedes, pertence á Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. Antes de facer o sorteo de posturas, quería felicitar os participantes nesta final, pero tamén a todos os participantes deste torneo por todo o traballo e polo bo facer ao longo deste proceso de meses. Así que, sin máis dilación, chamo os capitáns para facer o sorteo de posturas. O equipo do IES Ollos Grandes desempeñará a postura a favor, mentres que o equipo do Colexio Sagrado Familia desempeñará a postura en contra nun debate que, como xa saberedes, versará acerca de si a xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores. Moitísimas gracias, moita sorte a todos e cando queredes pode comenzar o introductor da postura a favor. Sorte. Hola a todos. Mi nombre... ¡Ay, Dios! ¿Han visto ahí? ¡Un mamut! ¡Atrás! ¡Atrás! Ni se te ocurre acercarte. No se preocupen. Yo con mi garrote les protegeré. Ahora sí, muy buenos días, excelentísimo jurado, compañeros debatientes y todo público aquí presente. Mi nombre es Pablo Domínguez y junto con mis compañeros de equipo, Daniel, Sofía y Claudia, del IES Nosa Señora dos Ollos Grandes de Lugo, vendremos a defender la postura completamente a favor ante la pregunta planteada para este debate. ¿La generación de cristal tiene una menor capacidad para afrontar las adversidades que generaciones anteriores? Antes conviene definir un par de términos que nos ayudarán en el transcurso de este debate y el primero de ellos, cómo no, generación de cristal. Y es que según la socióloga Montserrat Nebrera, en el año 2012 utilizó por primera vez este término para hacer referencia a la generación Z, es decir, nacida entre finales de los 90 y el 2010. Por adversidad entendemos pues la situación desfavorecida en la que se encuentra alguien que no depende de su propia voluntad, es decir, no depende de uno mismo que suceda o no. Dicho esto, y apoyados en nuestra tesis, denles todo y no tendrán nada, extraemos nuestros tres argumentos, un primero de ellos, de educación. Y es que, como sabrán, esta es la responsable de definir nuestra forma de ser. Y según la autora Eva Milet, en su libro Hiperpaternidad, los padres están haciendo un abuso excesivo de esta. Estoy seguro que saben que a base de errores aprendemos. Bien, si no cometemos errores, jamás aprenderemos cómo solucionar estas adversidades y, por tanto, no tendremos esa capacidad, pues afirma esta misma autora que la hiperpaternidad produce niños dependientes, que se sienten incapaces. Es decir, el modo en el que educamos a nuestros hijos interfiere directamente en su desarrollo y, por tanto, en su capacidad para hacer frente a las adversidades. Un segundo argumento de digitalización, y es que, como sabrán, somos una generación nacida como digital. Y la inmediatez a la que ésta nos tiene acostumbrados es de todo menos bueno. Un estudio de la Universidad Oberta de Cataluña nos afirma que vivimos en una sociedad de gratificación instantánea y soluciones rápidas. Y al no conseguirlas, estamos ante un proceso de sobreestimulación que interfiere directamente en nuestro desarrollo y, por tanto, directamente en nuestra capacidad de hacer frente a cualquier tipo de adversidad que se nos pueda afrontar. Y para finalizar, un argumento de frustración, el cual es la inmediata consecuencia de nuestros dos anteriores. Y es que los niños de hoy en día no son capaces de aguantar un no por respuesta. Y en el momento en que estos lo reciben, se frustran.
Se frustran, no saben sobrellevar esta frustración. Y lo peor de todo, los niños no son capaces de diferenciar cuáles son las verdaderas adversidades de las que no lo son. Pues hoy en día pensamos que no tener batería en nuestro móvil o no tener datos para conectarnos a Internet es lo peor que nos puede pasar. Absolutamente no. Conflictos bélicos, conflictos sociales son de lo que verdaderamente nos referimos cuando decimos adversidad. Y esto es a lo que no se saben enfrentar los niños debido a esta frustración. Todo esto apoyado por el autor David McCullough en su libro You Are Not Special. En resumen, apoyados en nuestra tesis, denles todo y no tendrán nada, extraemos nuestros 3 argumentos. Un primero de ellos, de educación, en el que decimos que la hiperpaternidad está provocando niños dependientes que no saben afrontar por sí mismos las adversidades. Un segundo argumento de digitalización, en el que decimos que la inmediatez a la que nos tiene acostumbrada la tecnología nos produce sobreestimulación. Y un tercer argumento de frustración, en el que decimos que los niños no saben sobrellevar esta frustración y no saben diferenciar las verdaderas adversidades. Y yo he protegido a mi tribu, yo les he salvado del peligro. Lo que no sé es lo que harán las generaciones futuras. Muchísimas gracias. Ya para Ola, eu son Pepe, un baby boomer de 70 anos. Levo ao meu lombo toda unha vida de experiencias que fan de min un home rexo, dos de antes, capaz de afrontar o que me boten. Bos días, o meu nome é Rodrigo de Castro Salgado e xunto co meu equipo imos defender neste debate canta pregunta. A xeración de cristal ten menos capacidade para afrontar as adversidades que as xeracións anteriores. A única resposta posible é un claro e rotundo non. Defenderemos este non con a nosa tese, Be Water, my friend. E sosteremos esta tese sobre os nosos 3 sólidos argumentos. Un argumento de preparación, un argumento de adaptabilidade e un argumento de evolución. Primeiro argumento, argumento de preparación. As novas oportunidades na educación están facendo que os membros da xeración de cristal estean moitísimo máis formados que os membros das xeracións anteriores e, polo tanto, sepan máis e mellor todas as formas de poder superar unha adversidade. Segundo a enquisa de poboación activa realizada trimestralmente polo INE, o 48% dos españois membros da xeración de cristal xa habían rematado os seus estudios universitarios para o 2021. Este dato choca de fronte co 20% dos millennials no 2001 ou o 10% dos membros da xeración X no 1981, unha diferencia de casi 40 puntos. Está claro que canto máis preparada e máis formada está unha persoa, máis fácil será para ela afrontar unha adversidade. E á vista dos datos, a xeración de cristal está moitísimo máis formada que as xeracións anteriores. Porque xuíces, equipo contrario. Como dicía Malcolm X, a educación é o pasaporte para o futuro. Segundo argumento, argumento de adaptabilidade. A liquidez propia da nosa xeración permítenos adaptarnos mellor ás adversidades. O que nos tempos cambiantes nos que vivimos é fundamental para poder superalas.
Así o afirma Ignacio Contreras Gómez, investigador e docente na Universidade de Ciencias e Artes de América Latina, no seu informe A xeración Z na Universidade. Segundo este documento, se demostra como os membros da xeración de cristal temos un grado moi alto de adaptación á contorna digital, o que nos permite avaliar distintas opcións para tomar a mellor de todas elas, e todo isto moitísimo máis rápido que os membros das xeracións anteriores. Porque, xuíces, equipo contrario, como decía un proverbio neerlandés, non se pode evitar o vento, pero poden construírse muiños. Tercer e último argumento de evolución. Os tempos cambian e con eles as adversidades. Non é o mesmo vivir no día de hoxe que vivir na transición. Para evidenciarlo, utilizaremos a pirámide de Maslow, que según o psicólogo americano había dous tipos de necesidades, unas asociadas á supervivencia e outras asociadas ao crecemento. Se miramos as xeracións anteriores, as adversidades asociábanse todas ás de supervivencia, esas que hoxe nós xa temos cobertos. Agora, na actualidade, nos toca a nós, os membros da xeración de cristal, facernos cargo das necesidades de crecemento. E así o deixa de manifesto o informe A xeración Z no 2023, publicado pola Rede de Servicios Profesionais de Deloitte. Neste documento afírmase que a xeración actual está máis centrada en asuntos como poden ser a desigualdade social, o acoso sexual ou a saúde mental. Todas elas necesidades de crecemento e todas elas da parte superior da pirámide. Porque, suíces, equipo contrario, novas necesidades é igual a novas adversidades. E para facer fronte a estas, somos nós, os membros da xeración de cristal, os que estamos máis capacitados. Cada xeración, dicía Nelson Mandela, ten os seus propios desafíos e cada xeración está á altura deles. Remato e fago recordando os nosos tres sólidos argumentos. Un argumento de preparación, un argumento de adaptabilidade e un argumento de evolución. Estes tres argumentos sosteñen a nosa tese. Be water, my friend. Ola, volvo a ser Pepe, e din de min que son forte e resistente como unha rocha. Moitísimas grazas.
Yo, Sir Daniel, de la corona de los hoyos grandes, tengo que anunciarle, despreciado pueblo, que vamos a afrontar una gran adversidad. El reino de los filipenses está dispuesto a invadir nuestros terrenos. Se aproximan tiempos de guerra, hambre y pobreza. Pero estoy seguro de que ante todo venceremos. Así pues, muy buenos días, mi nombre es Daniel y en el día de hoy tengo el gran privilegio de realizar la primera de las refutaciones para el equipo del IES Nuestra Señora de los Grandes en este debate. Ya saben ustedes que nos posicionamos totalmente a favor de que la generación de cristal sí tiene una menor capacidad para afrontar la adversidad respecto a generaciones que nos han precedido. Pero por otra parte, hemos tenido muchísimas discrepancias con el equipo contrario, simplemente porque la línea argumental que plantean y su exordio es una versión irrealista de la realidad. Y yo se lo demuestro. Primeramente, ustedes nos quieren transmitir con su exordio y con su tesis la idea de que la generación de cristal es agua que pasa a través de un tubo. Pero la generación de cristal, por supuesto que es agua que pasa a través de un tubo. Pero como cualquier otro tubo, este tubo se puede romper, puede tener averías. Y es lo que sucede. Es lo que sucede porque en ese transcurso de afrontar una adversidad se encuentran en el medio de ese camino de las tuberías la educación, la frustración y también la digitalización. Su pregunta. Ao final o tubo é o mesmo para todas as xeracións. Entón, que fai que a nosa teña menos capacidade? Pode romper para todos. Pode repetir a pregunta, por favor. Que ao final o tubo é o mesmo para todas as xeracións. Entón, pode romper tanto para nós e para os outros. Polo menos nós fluimos a través. El tubo no es el mismo, porque todas las generaciones, las diferentes generaciones, se encuentran regidas por patrones diferentes. Entonces, el camino el cual recorren para afrontar una adversidad es diferente y, por lo tanto, el tubo no es el mismo. Por otra parte, ustedes también hablan en su primer argumento de preparación cómo estamos formados profesionalmente. Estamos formados profesionalmente, pero ¿qué hay de la vida personal? La base de lo que somos personalmente es nuestra educación. Y esta educación precisamente es sobreprotectora, como exponemos en nuestro primer argumento de educación. Enseguida se lo explico más en detalle, pero antes su pregunta. Si yo le digo que según la Universidad Jaume I de Castellón, las personas con mejor educación tienen más resiliencia, ¿qué le sugiere esto? Pero es que hay un problema, es que no hay una mejor educación mayoritariamente en la generación de cristal. ¿Por qué? Porque la mayoría de los padres de la generación de cristal ejercen una sobreprotección a sus hijos. Y eso lo muestro con multitud de evidencias. Primeramente, un argumento de educación, con el cual decimos que los padres son sobreprotectores. Los padres son padres helicóptero, que sobrevuelan constantemente a sus hijos, lo cual también expone la divulgadora científica Eva Milet en su libro Hiperpaternidad. ¿Y qué sucede si a un niño se le cría entre algodones y constantemente se le solucionan todos los problemas? Que se genera una inutilidad emocional y práctica, que corta por completo el transcurso del agua por el tubo. Por otra parte, también hablamos sobre el error como método de aprendizaje, y es que se está perdiendo. El error como método de aprendizaje es básico y no se tiene en cuenta, tal y como menciona el profesor y psicólogo Joaquín García Landente en su libro Afrontando la adversidad. Por otro lado, también planteamos un segundo argumento de digitalización. La generación de cristal se encuentra regida por la hiperconectividad, la inmediatez y la sobreestimulación, que luchan a contracorriente con la concentración y la paciencia, que son imprescindibles para solucionar cualquier adversidad. Esto todo se ve respaldado por el neurocientífico que también supongo que ustedes conocerán, Michel Desmarget, en su libro La fábrica de cretinos digitales, el cual respalda todo lo que les estoy diciendo. Y también se ve respaldado por un estudio de la Universidad Oberta de Cataluña, el cual señala que la capacidad de atención ha bajado incluso 4 segundos en 15 años en la generación Z. Y si no tenemos la capacidad de atención, no podemos afrontar los problemas de forma exitosa. Rob Wetherhead, también un importante especialista en cultura digital, declara y estudia cómo la generación Z vive en un mundo de gratificación instantánea y soluciones rápidas, que impiden que se lleve a cabo un comportamiento con paciencia y con pensamiento profundo. Finalmente, planteamos un tercer argumento de frustración. Estamos mediatizados por la frustración. Una frustración que viene directamente de las altas expectativas que posee la generación Z. Por culpa de la educación que le dan sus padres, estos padres pretendiendo lo mejor para sus hijos, pero realmente siendo sobreprotectores, porque los padres cada vez son más mayores y los niños son cada vez menos y por lo tanto los padres son más sobreprotectores. Entonces, se genera que estemos mediatizados por la frustración, tal y como justifica un estudio del Journal Psychological Bulletin, el cual afirma que la generación Z sufre de perfeccionismo multidimensional, el cual, si no se cumple, nos frustramos. Así que recuerden, siempre gana la fuerza de la realidad, la fuerza que con sus ojos ve lo que sucede ahí fuera. Y esta es la fuerza de realmente pensar
que la generación de cristal tiene una menor capacidad para afrontar la adversidad. Y es por ello que presentamos, resumidamente, un primer argumento de educación, un segundo de digitalización y un tercero de frustración. Todo amparado en una tesis. Denles todo y no tendremos nada. No tendremos ni siquiera la capacidad de afrontar la adversidad. Muchas gracias. Boas, son Antonio. Vivín varios cambios de paradigma que marcaron a miña persoalidade. Cambiei e vivín na dictadura, pero adapteime perfectamente. Pasei de vivir no analóxico a vivir no digital. E pasei de ser un simple traballador a un empresario de éxito. Vamos, un digno representante da xeración X. Moi bons días, o meu nome é Lucas Rodríguez Oti e neste debate voume encargar da primeira refutación argumentativa en contra. Comezarei falando da refutación que fixeron no noso exordio. Como poden apreciar, o tubo é o mesmo para todas as xeracións, pois representa o camiño da vida. Que algunhas xeracións pasan mellores que outras. E tal e como nos afirmamos, a xeración de cristal é a que mellor pode pasar o tubo. Pero tranquilo, equipo contrario, que non imos xulgarvos por non ter amigos, porque temos cousas máis importantes en mente, como por exemplo as guerras e os conflitos sociais que vos afirmades que non temos en conta no voso terceiro argumento. Pois temos unha evidencia do Gabinete de Psicoloxía, SELF, que afirma que a xeración de cristal é a máis consciente en canto a causas sociais, é a que máis importancia lle dá a temas como igualdade, racismo. Diga. ¿Usted cree que el camino de la vida, es decir, ese tubo, es el mismo para la generación de la Primera Guerra Mundial que, por ejemplo, para la generación Z? Sí, nos defendemos que ao final as curvas no tubo poden cambiar, pero ao final está feito do mesmo material e nós decidimos como podemos cruzar ese tubo. Paso agora a refutar a súa tese, na que din: denlles todo e non terán nada. Pero desde o noso equipo non estamos de acordo con esta tese, polo que imos cambiar un pouco. Dennos todo e cambiaremos o mundo. Porque a xeración de cristal, tal e como afirmaremos e demostraremos ao longo deste debate, é a máis preparada para enfrontar as súas adversidades. É a que, grazas a como afirmamos no noso argumento de preparación, é a máis preparada para afrontar o seu futuro. No voso primeiro argumento de educación falares da hiperpaternidade e que creamos nenos menos capaces. Sen embargo, temos esta evidencia de WordPress Engine que afirma que cada xeración é máis emprendedora que a anterior. Temos moito espírito para a loita e aventurámonos ás nosas adversidades, aínda que sexan descoñecidas. Tamén temos outra evidencia, un informe de Trendia Móvil España que afirma que os xóvenes de hoxe en día o 80% son autodidactas. No voso segundo argumento de digitalización falades da inmediatez, de que é moi negativa. Pero, en cambio, nós temos esta evidencia do Gabinete de Psicoloxía, SELF, que afirma que a inmediatez ten un montón de beneficios. Por exemplo, aporta comunicación, seguridade, tranquilidade, a sensación de control. E tamén os xóvenes da nosa xeración descubriron unha ferramenta imprescindible, as redes sociais, que sempre tratan de demonizarse e temos que deixar de darlle esta connotación negativa. E por último, no voso argumento de frustración, vos mesmos decides que é como un resumo dos outros anteriores, polo que considero que quedará refutado cos dos anteriores. ¿Sí? ¿Usted cree que la inmediatez es buena para tener algo tan básico a la hora de enfrentarse a una adversidad como es la paciencia? A paciencia, claramente, é necesaria, pero o feito de contar coa inmediatez para poder resolver as nosas adversidades facilita moito o traballo.
Pasarei agora a desenvolver a nosa liña argumental, composta polo noso argumento de preparación, o noso argumento de adaptabilidade e o noso argumento digital. Ambos respaldan a nosa tese. Be water, my friend. No noso, eu encargadeime de os dous primeiros argumentos e o meu compañeiro Brais desenvolver o terceiro na súa intervención. No noso primeiro argumento de preparación, afirmamos que a nosa xeración é a que máis preparada está para afrontar as súas adversidades, grazas a todas as oportunidades que se presentan a nos. Temos un informe de Young Business Talents no que di que o 65% dos preuniversitarios teñen claro que queren estudar unha carreira. De feito, son máis optimistas co seu futuro laboral e teñen máis espírito emprendedor. No noso segundo argumento de adaptabilidade, falamos de que somos unha xeración cun alto grado de adaptabilidade. Somos xente capaz, e tal como o afirma a Rede Internacional de Cadeas Educativas Universia, que di que a nosa xeración é a que máis capacidade de adaptación ten. Remato, deixando en evidencia como a nosa xeración non ten menos capacidade para enfrontar as adversidades. Volvo ser eu. E quero despedirme, pero non sen antes comentar que din de min que son como un pau, resistente e estable. Moitas grazas. A comer pasteles. A comer pasteles. No tenemos suficiente para un pan y se atreven a sentenciarnos con pasteles. Pues bien, la sentencia final recaerá sobre la corona de los filipenses, porque la libertad ya está guiando al pueblo. En todo caso, muy buenos días, señoras y señores. Mi nombre es Sofía Piñeiro y hoy estoy aquí para hacer la segunda refutación argumentativa, totalmente a favor, para Elías a Nosa Señora dos Ollos Grandes de Lugo. Rápidamente les recuerdo nuestra tesis: denles todo y no tendrán nada. Pero antes de pasar a exponer nuestra propia postura, me gustaría referirme a lo que ha dicho anteriormente el equipo contrario. Ellos nos plantean una tesis que dice: be water, my friend. Pero es que el agua se estanca, se ensucia, se contamina. Y cuando queremos darnos cuenta, somos incapaces de pasar por el tubo que ustedes nos presentan. ¿Y saben por qué? Porque el mundo exterior no nos los permite. Las personas que controlan la sociedad no quieren que pasemos por el tubo y nos han hecho de esa forma, tal y como evidenciamos en nuestros tres argumentos: de educación, de digitalización y de frustración. También plantean ustedes un primer argumento, de preparación, donde dicen que estamos más formados y por eso sabemos afrontar las adversidades. Y yo les pregunto, ¿más educados? En sobreestimulación y en hiperprotección, querrán decir, porque esta es la clase de educación que está refiriendo la generación de cristal a día de hoy, según afirma la socióloga Eva Milet en su libro Hiperpaternidad, ya mencionado. Dígame. No, yo le digo que estamos más formados con estudios universitarios, con formación profesional, más conocimientos en general, que serán mejores para afrontar las adversidades. ¿Qué le sugiere eso, según el INE? Pero es que resulta que en la universidad o en el instituto no nos forman para saber afrontar las adversidades y enfrentarnos a los problemas de la vida, sino para poder encontrar un puesto de trabajo que sea digno. También plantean ustedes un argumento de adaptabilidad, donde dicen que tenemos una gran capacidad de adaptación, que nuestra generación es la mayor resiliente. Pero nosotros no encontramos la relación de causalidad entre ser resilientes y tener la capacidad de enfrentarnos a la adversidad, porque una cosa no nos garantiza la otra. Y por tanto, creemos que nos encontramos ante una falacia de tipo post hoc ergo propter hoc.
También plantean ustedes un tercer argumento, de evolución, donde dicen que las adversidades cambian y nos ponen, por ejemplo, la pirámide de Maslow, y dicen que las de abajo del todo, las relacionadas con la supervivencia, ya están cubiertas. Pues bien, eso no es cierto. ¿No se han fijado ustedes en los conflictos bélicos en Ucrania o en Palestina? Esas personas no tienen las necesidades básicas cubiertas y, por tanto, nosotros creemos que ustedes plantean una postura muy eurocentrista que no se adapta a la realidad y no engloba a todo el mundo. Y, por lo tanto, creemos que su argumento queda así desbaratado. Ahora me gustaría pasar a explicar nuestra propia postura. Nosotros, como ya les he dicho, sostenemos una tesis que dice: denles todo y no tendrán nada. Y 3 argumentos. Un primer argumento de educación, un segundo argumento de digitalización y un tercer argumento de frustración. En nuestro primer argumento de educación sostenemos que esta es muy importante para comprender cómo nos enfrentamos contra las adversidades y nuestras capacidades a este respecto están mermadas por la educación que estamos recibiendo por parte de nuestros padres, que nos sobreprotegen. El psiquiatra Foster B. Klein les acuña padres helicóptero porque nos sobrevuelan y no nos dejan hacer nada por nosotros mismos. Nos sentimos dependientes y no somos capaces de enfrentarnos solos a las adversidades. ¿Sí? Entón, na vosa tese afirmades que non terán nada. E consideran nada a maior adaptabilidade, a maior formación, a maior resiliencia e a maior capacidade para enfrontar as adversidades? Quizás eso sí que sea importante, pero creo que no están entendiendo bien nuestra tesis. Nos referimos a que no tendrán nada anímicamente y en el futuro, porque no sabremos cómo hacer frente a todo lo que nos sobrevenga. Ahora me gustaría seguir explicando nuestro argumento de digitalización, donde explicamos que la generación de cristal es la primera generación de toda la historia nacida como digital. Y la velocidad de expansión de esta revolución ha hecho que nos relacionemos con el mundo de forma muy distinta, y peor. Y esto se debe a la sobreestimulación, porque recibimos tantos estímulos que nuestra realidad es incoherente. Eso afirma el filósofo Zygmunt Bauman en su libro Modernidad líquida. Y así, como somos incapaces de concentrarnos en una sola cosa, tampoco sabemos vencer las adversidades. Y por último planteamos un argumento de frustración, que es un estado emocional negativo y que sí se diferencia de nuestros 2 argumentos anteriores, porque es una consecuencia, lo que pasa debido a los 2 anteriores. Y por eso, bueno, sigo con el de frustración. Básicamente, cuando la sociedad pone sobre nosotros sus altas expectativas y no sabemos afrontarlas, nos frustramos. Y esto anula nuestro raciocinio y, por tanto, no sabemos afrontar las adversidades de forma correcta. Resumiendo, planteamos una tesis que dice: denles todo y no tendrán nada. Y 3 argumentos, uno de educación, otro de digitalización y un último de frustración. Muchísimas gracias. Ola, eu son Mario e nací no 1977, entón sei que son un millennial, aínda que a min eso dame bastante igual. A mí o que me preocupa son as desigualdades sociais, o quecemento global ou ir ao concerto do meu cantante favorito. Moi bons días, o meu nome é Brais González e teño o placer de realizar a segunda das refutacións en contra para o equipo do Colexio Sagrada Familia Filipenses. Dende o noso equipo estamos convencidos de que a xeración de cristal non ten unha menor capacidade para afrontar as adversidades que as xeracións anteriores, amparados na nosa tese Be War, my friend.
anda que do equipo contrario alegan de que non, alegan de que a xeración de cristal non ten unha menor capacidade, de que a xeración de cristal sí que ten unha menor capacidade para afrontar as adversidades. Antes de refutar os argumentos do equipo contrario, gustaréme explicarlles o noso segundo argumento porque parece que non entenden ou non queren entender. Afirman que non entenden a relación entre adaptabilidade e resiliencia. Ben, explícola eu. Estamos en tempos cambiantes, tempos digitais, onde as adversidades son distintas porque non son as mesmas, como explicamos no noso argumento de evolución, as adversidades dos anos 70 coas adversidades actuais, por cousas como a tecnoloxía. E por iso mesmo, as xeracións que mellor se adaptan serán as xeracións que mellor poidan enfrentar as adversidades. Su pregunta. Entonces, si los tiempos han cambiado, ¿no cree usted que también el tubo, es decir, el camino de la vida, también ha cambiado? Este camiño da vida no que tanto basean a vosa refutación é unha simple metáfora. Unha simple metáfora co que vemos que este é o camiño da vida actual, da vida no século XXI. Unha vida con adversidades, con novas adversidades e que só algo como a auga será capaz de superar. Agora sí, presentan un primeiro argumento de educación. Non can nos din que os pais fan abuso da educación, polo cal non nos deixan desenvolvernos. Eu demostrarei que isto é totalmente falso. Para evidencialo, recollemos testimonios de centenias, de persoas da xeración de cristal, como a vostedes e como a eu. Porque quen mellor que nós para falar da nosa vida e da nosa saúde. E saben vostedes que opinan os centennials? Pois ben, como se recolle na enquisa flash da Fundación SM, o 59% dos centennials afirmamos que a crianza dos nosos pais contribuínos a crear unha autoestima e unha personalidade forte, o cal é imprescindible para poder superar as adversidades. En segundo lugar, aportan un argumento de digitalización, no que nos din que a xeración actual abusa de medios digitais. Pero ben, esta premisa é totalmente falsa e demostrarei agora, pero primeiro a súa pregunta. Respecto a la evidencia que acaba de mostrar, ¿la Fundación SM es alguna entidad científica que nos pueda proporcionar una evidencia empírica? A Fundación SM é a encargada do Observatorio da Xuventude en Iberoamérica, un organismo oficial que se encarga de enquisar a toda a xuventude en Iberoamérica e que foron os que realizaron esta enquisa. Ben, como estaba dicendo, direilles que isto é falso, que esta premisa é falsa, que as xeracións actuais non abusan dos medios digitais. E non son palabras miñas, eu non fago eso. Temos un estudo da Enjuve que demostra que os millennials, cando eran adolescentes, pasaban o mesmo tempo con medios digitais como fan a xeración de cristal. Polo tanto, se todo este argumento basano nunha premisa falsa, esta premisa queda desmontada, o argumento queda tamén desmontado. Por último, presentan un argumento de frustración, no cal nos din basicamente que a xeración de cristal ten unha peor saúde mental que as anteriores. Isto é de novo totalmente falso. E non é que agora teñamos unha peor saúde mental, é que aumentaron os diagnósticos. Porque sí, porque as xeracións anteriores non se preocupaban pola súa saúde mental porque tiñan que facer cargo das necesidades de supervivencia, como explicamos pola pirámide de Maslow. Isto tampouco son só palabras miñas, para evidencialo basareime nun estudo DAOMS. Un estudo do DAOMS que afirma que as taxas de suicidio diminuíron nos últimos 20 anos un 39%. Un 39% nos menores de idade, polo tanto, e con elas diminuíron tamén a baixa saúde mental. Ben, agora sí, cos argumentos de equipo contrario refutados, gustaríame dicir que no terceiro argumento din que os xóvenes de hoxe non saben diferenciar entre as adversidades importantes e as que non. Eu direille outra vez que isto é totalmente mentira, que esta premisa é falsa. É falsa porque os xóvenes de hoxe, os xóvenes da xeración de cristal, somos os que lideramos o cambio. Somos os xóvenes que estamos enfocados en asuntos sociais e en protestas. Polo tanto, queda desmontado este argumento. Remato recordando a nosa tese Be Water, my friend. Volvo a ser Mario e despídome dicindo que de min din que son como unha folla, libre e conectado coa natureza. Moitas grazas.
Ola, que pasa, brothers? Eu son Yaiza, pero os meus colegas chámanme Yai. Eles foronse presentándose antes e parece que un é duro como unha pedra, o outro semella un pau e o Mario unha folla. Eu non sei que son. Polo momento, dedicareime a fluir. Bos días. O meu nome é Marta Barcala e hoxe estou aquí para finalizar este debate facendo a conclusión da postura en contra. Gustaríame comezar dando grazas ao xurado, ao público, á organización e, por suposto, ao equipo contrincante. Comezarei falando do equipo contrario que ante a pregunta a xeración de cristal ten menos capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores, aportaron os seguintes argumentos. En primeiro lugar, un argumento de educación, onde din que os pais están facendo un uso abusivo desta. Argumento que refutamos dicindo que cada xeración é máis autodidacta que a anterior e aportando un informe de Ditrendia Móvil España. No seu segundo argumento, o argumento de digitalización, afirman que a inmediatez a que nos ten acostumados a tecnoloxía prodúcenos sobreestimulación. Argumento que quedou desmontado dicindo que a inmediatez ten multitude de beneficios en ámbitos como a seguridade ou a información e aportando un estudo do Gabinete de Psicoloxía SELF. Por último, no seu argumento de frustración, din que a frustración é a consecuencia da inmediatez da sobreprotección dos argumentos que daban antes. Argumento que xa quedaría refutado xa que é a consecuencia dos anteriores. Pola contra, nos deixamos moi claro coa nosa tese, Be Water, my friend, que a xeración de cristal non ten menos capacidade que as xeracións anteriores para enfrontar a adversidade. Para sustentar esta tese, nos apoiamos nos nosos tres argumentos. Argumento de preparación, argumento de adaptabilidade e argumento de evolución. No noso primeiro argumento, o de preparación, deixamos claro que os membros da xeración de cristal posúen de máis coñecemento para enfrontar a adversidade. Argumento que evidenciamos coa enquisa de poboación activa realizada polo INE. No noso segundo argumento, o argumento de adaptabilidade, demostramos que a fluidez que caracteriza a contorna da nosa xeración fai que nos adaptemos moito mellor ás adversidades. Argumento que evidenciamos cun estudo realizado polo investigador Ignacio Contreras Gómez. Por último, no noso argumento de evolución, falamos de que os tempos cambian, polo que non podemos comparar as adversidades do pasado coas do presente. Argumento que evidenciamos coa pirámide de Maslow e co estudo Xeración Z no 2023 de Deloitte. Remato. Ao longo deste debate fomos sometendo as distintas xeracións en éxito ao longo camiño da vida. Un camiño cheo de adversidades. E que ser pedra, pau ou folla puido estar moi ben no pasado, pero nos tempos cambiantes nos que vivimos hoxe só hai unha cousa capaz de chegar ao final do camiño. A auga. E a auga somos nós, a xeración de cristal, que fluímos e afrontamos todas as adversidades que a vida ponnos por medio. Antes de finalizar, gustaríame darlles un consello, equipo contrario, xurado, e que recorden moi ben esta frase. Be water, my friends. Sede auga, meus amigos. Moitas grazas. Madre mía, no me lo puedo creer. Es que ya no tengo cobertura, señores. ¿Cómo voy a subir la foto con mis amigos ahora? Madre mía, los filipenses van a pensar que estoy sola y que no tengo amigos. Muy buenos días, soy Claudia del equipo del IES Hoyos Grandes y como ya hemos encargado de defender previamente ante la moción, tiene la generación de cristal una menor capacidad ante la adversidad que las generaciones anteriores. Nos posicionamos totalmente a favor, basándonos en nuestra tesis del todo y no tendrán nada. Pero primero de todo nos gustaría referirnos a la línea argumentativa del equipo contrario, que comienzan con una tesis que dice Be water, my friend. Pero aquí encontramos dos problemas, porque como dijo mi compañero Daniel, el tubo no es el mismo y como dijo mi compañera Sofía, la estabilidad hace que el agua se estanque.
presentan un primer argumento de preparación en que dice que somos la generación más formada profesionalmente. Pero, señoras y señores, la forma en la que tenemos de afrontar la adversidad es con la educación que referimos en casa, refutado previamente hablando del tema de los padres helicóptero. Presentan un segundo argumento de adaptabilidad que dicen que utilizamos la tecnología para nuestro beneficio, pero es que estamos constantemente expuestos a estímulos que no permiten nuestra concentración y acostumbrados a una recompensa inmediata que no se traslada a la vida real. Y finalizan con un tercer argumento de evolución que dicen que estamos en tiempos cambiantes y que las necesidades cambian utilizando la pirámide de Maslow. Pero, como dijo mi compañera Sofía, es una postura totalmente eurocentrista porque le recuerdo que el hambre, los conflictos bélicos y la pobreza son reales y siguen existiendo. Ahora sí, pasemos a nuestra propia línea argumentativa. Comenzamos con un primer argumento de educación, porque la educación es aquello que nos forja y, por lo tanto, la que definirá la forma de enfrentarse a las adversidades. Y le mostramos la evidencia de los padres helicóptero, aquellos que llenan a sus hijos de una atención excesiva en un mundo muy exigente, como dice la psicóloga Eva Milet en su libro Hiperpaternía del 2016. Estamos eliminando el error como método de aprendizaje, señoras y señores, y, por lo tanto, no podremos enfrentarnos a los errores, a las adversidades. Presentamos un segundo argumento de digitalización, porque hoy en día estamos en un mundo globalizado, constantemente alrededor de tecnología que puede darnos todo, casi todos. Pero es que recuerden, denles todo y no tendrán nada, porque debido a eso estamos constantemente expuestos a estímulos y acostumbrados a una recompensa inmediata que una vez más no se traslada a la vida real. Y en ese momento, como dice el neurocientífico Desmourget, surgen dos problemas, la frustración y la incapacidad de enfrentarse a ella. Precisamente de frustración les hablamos en nuestro argumento final, que según el Journal Psychological Ballet, la generación Z no aguanta un no por respuesta porque es una sociedad muy estable del mundo y de agitación y uno de frustración. Nos posicionamos totalmente a favor de que la generación de cristal no tiene una mayor capacidad ante las adversidades. Señoras y señores, no saben lo contenta que estoy. Mis padres viven muy lejos de casa, pero han venido solo hasta la mía para arreglar el problema de la cobertura. Increíble, ¿verdad? Bueno, la verdad es que no sé si es tanto, siendo algo que me falta. Y después de este debate, ustedes, todos ustedes, ¿qué piensan? Igual es porque me lo dieron todo y ya no tengo nada. Muchísimas gracias. Moitísimas gracias e parabéns polo seu enorme traballo e polo seu gran bo facer durante este torneo, sobre todo durante este debate. Agora toca a nosa parte máis complicada de dicir quen se leva ao Parlamento Xove. Moitísima sorte en calquer caso e ánimo a seguir con este mundo tan apasionante do debate da que xa formades parte. Parabéns.
Vale, perfecto. Conformación de equipos. Nada, si quieres poner ahí. Esto nos hace perder puntos. Nuestra humildad. Sabemos que vamos pasando. Vaya muchísimas gracias. Ben, bo día a todos e a todas, benvidos e benvidas ao Parlamento de Galicia. Complácenos moitísimo volver a vervos e estamos ansiosos e ansiosas por ver este último debate que poñerá o broche final a este Parlamento Xove 2024, programa organizado pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. O meu nome é María e xunto cos meus compañeiros Juan Bolaños, Paula Vieitez, Natalia Silva, María Calo e Coral Carballedo seremos os encargados de xulgar este debate. Non me gustaría abandonar esta tribuna sen antes darvos as grazas. Grazas por permitirnos disfrutar de isto, porque sabemos que detrás hai moitísimo traballo, esforzo e dedicación, pero non só pola vosa parte, senón tamén por parte de todos os docentes que vos acompañan hoxe, porque eles adican horas e horas á preparación deste torneo. Así que, sen máis, despois de dicirvos que é un luxo poder escoitarvos, procedemos ao sorteo de posturas e a enunciar o tema. Ben, así que pregolle a un dos capitáns que se acheguen. Ben, a pregunta de debate é: a xeración de cristal ten unha menor capacidade para afrontar a adversidade que as xeracións anteriores? Neste caso, o Colexio Peñarredonda defenderá a postura a favor e, por outra banda, o Colexio La Salle defenderá a postura en contra. Cando queira, pode comezar o equipo a favor. Non sen antes desexarvos moita sorte e que disfrutedes. Gracias. Escuchen, por favor, esta parábola. Cualquiera que oiga mis palabras y las ponga como obra, le compararé a un hombre prudente, un hombre que edificó su casa sobre la roca. Llegaron unas intensas lluvias, sopló un fuerte viento, pero esta casa se mantuvo intacta porque estaba fundada sobre la roca. Del mismo modo, cualquiera que oiga estas palabras y no las ponga como obra, le compararé a un hombre imprudente, un hombre que edificó su casa sobre la arena. Cuando llegaron estas intensas lluvias y sopló este fuerte viento, la casa se desplomó por completo y fue grande su ruina. Ustedes se preguntarán, ¿por qué estoy contando esta parábola? Pues bien, señores, la estoy contando porque nos invita a reflexionar acerca de la pregunta planteada en este debate. Las generaciones que pueden enfrentarse a las adversidades, es gracias a que construyeron sus capacidades con una base de roca, una base sólida. Es el caso de las generaciones anteriores. Por otro lado, las generaciones que no son capaces de hacer frente a las adversidades es porque construyeron sus capacidades con una base de arena, en este caso cristal, ya que hablamos de la generación de cristal. Y es por eso que nos posicionamos totalmente a favor ante la pregunta planteada, partiendo de nuestra tesis. La generación de cristal es una tendencia que nos da una advertencia. Como bien dice la parábola nos está advirtiendo.
Por eso nos indica una advertencia. Nos está advirtiendo de que no construyamos nuestras capacidades con arena. Mi nombre es Jesús Villamarín y ahora comenzaré con los argumentos. Sociológico. La generación de cristal existe. Este término fue acuñado por la filósofa Montserrat Nebrera para aquellos jóvenes nacidos del año 2000 en adelante. Estos jóvenes son hijos de unos padres que vivieron muchas mayores adversidades, señores, y por ello los han sobreprotegido, como bien afirma este estudio realizado por Pew Research Center en el año 2019. Comenzaré con nuestro segundo argumento, debilidades. La generación de cristal es débil. Tienen menores capacidades, pero no por casualidad, por causalidad. Como en la generación en la que vivimos hoy en día las adversidades son menores, estos jóvenes de la generación de cristal tienen menores capacidades. A menores adversidades, menores capacidades. Es una generación que está marcada por una cultura de la gratificación instantánea. Como bien afirma este estudio realizado por la Universidad de Harvard, las redes sociales son las responsables de activar la gratificación instantánea en los jóvenes, que produce unos efectos similares al consumo de drogas. Por otro lado, estos jóvenes de la generación de cristal tienen mayores problemas de salud mental, como bien afirma este estudio realizado por la Asociación Americana de Psicología. Tras analizar datos de más de 200.000 jóvenes estadounidenses, se llegó a la conclusión de que los problemas de salud mental habían aumentado en un 52%. Y yo podría seguir enumerando más problemas, más características de esta generación de cristal que es débil. Pero no lo hago porque vamos a proceder con nuestro tercer argumento. Y resistencia. La generación de cristal no resiste. Si las adversidades próximas son así de altas y nuestras capacidades son así de bajas, perdemos. Si las adversidades próximas son así de altas y nuestras capacidades iguales, empatamos. Pero en ningún momento las adversidades que tienen que enfrentar los jóvenes de la generación de cristal son más altas que sus capacidades y por eso en el cómputo global quedamos eliminados. Como bien afirma este estudio realizado por el Instituto Nacional de Salud Mental de los Estados Unidos, las generaciones anteriores, específicamente aquellas que vivieron la Gran Depresión de 1930 o la Segunda Guerra Mundial de 1940, vivieron épocas con muchísimas mayores adversidades y por ello tuvieron que desarrollar mayores capacidades. Dicho esto, recapitulamos: sociológico, debilidades y resistencia. Y ahora les pregunto, ¿ustedes edificarían su casa con arena o con roca? Muchas gracias. Érase unha vez unha comunidade de patiños que vivían nun estanque. Con todo, esta sociedade non estaba en completa paz, pois os patiños máis veteranos burlábanse dos patiños mozos. Choromicas, é que vos queixades de todo, se vos puxerades a traballar. Bo día a todos os presentes, excelentísimo xurado, equipo rival. Eu son Julia e xunto as miñas compañeiras, Claudia, Lucía e Alba, representamos o Colexio La Salle 2 de Santiago de Compostela neste debate. E ante a pregunta plantexada, o noso equipo responde cun rotundo non. A xeración de cristal non ten unha menor capacidade para enfrontarse ás adversidades que as xeracións anteriores. Gustaríame comezar coa definición da xeración de cristal. Da casualidade que nós tamén coñecemos a Montserrat Nebrera. Segundo esta filósofa, é a xeración nada na década dos 2000. E dice este grupo de persoas que é frágil, necesita de protección constante e con expectativas pouco realistas sobre o traballo e a vida. Pero, señoras e señores, esta definición non pode estar máis lonxe da realidade. E de aí a nosa tese. Xeración de cristal, sí, pero non polo frágil, senón polo transparente. Esta apóiase en tres sólidos argumentos. Un primeiro de transparencia, un segundo de versatilidade e, por último, un terceiro de conciencia social. Comezamos con o noso primeiro argumento, o de transparencia. Somos realmente tan frágiles como se di? Chámonos ignorantes, vagos, choromicas, que nos ofende todo, como os patiños veteranos os mozos do noso estanque. Que hai que facer para ampliar a liberdade dunha muller? Ampliar a cociña. A min, como muller, este chiste non me fai ninguna gracia.
E como a min, mulleres como Elizabeth Duval ou Amaya Romero, feministas neste ámbito. Isto, queridos presentes, non é fragilidade, é resistencia e transparencia, porque son capaz de protestar e dicir o que penso ante pensamentos denigrantes e sexistas como este. A nosa xeración rexeita o pensamento tradicional de que os homes son mellores líderes que as mulleres, como ven amosa esta gráfica de Injuve. O 74,2% dos homes e o 93,3% das mulleres están en total desacordo con este pensamento sen fundamento ningún. Somos capaces de falar dos nosos problemas libremente e sen medo, deixando atrás prexuizos, tabúes ou estereotipos. Seguides a pensar que temos unha menor capacidade para afrontar as adversidades? Se todavía non estades convencidos disto, vela aquí o noso segundo argumento, o de versatilidade. Hoxe en día, as novas xeracións teñen un gran acceso a unha gran cantidad de información e preparación académica das que non dispuñan as anteriores. Grazas a isto, a nosa xeración foi capaz de afrontar unha pandemia mundial. E, queridos presentes, que maior adversidade hai que esta? Os mozos somos capaces de buscar datos sobre calquera cousa para resolver os problemas de forma moito máis eficaz, como ven amosa a Fundación Pfizer. O 80% das persoas de entre 15 e 29 anos afirma que está moito máis informado sobre a saúde e o benestar grazas ao emprego das ferramentas digitais. Chegamos así ao noso terceiro e último argumento, o de conciencia social. Esta conciencia dos mozos xa non somente permite que sexamos menos tolerantes ante determinados temas, senón que tomamos medidas e propoñemos solucións realistas para facer frente a unha adversidade futura. Non me creen? Permítame presentarlles un exemplo de mozas a seguir neste ámbito. Marinel Sumoc, co seu activismo social, ou Emma González, contra o tráfico de armas. Estas rapazas son o claro modelo de que efectivamente a xeración de cristal sí ten un futuro mellor polo que loitar. Como evidenciamos nesta gráfica do Injuve. Acá la mostra que os mozos de entre 14 e 24 anos interesados no medio ambiente chega até case o 80%, é dicir, si están concienciados a nivel social. Cos nosos tres sólidos argumentos, un primeiro de transparencia, un segundo de versatilidade e un terceiro de compromiso social, deixamos máis que claro que non, que a xeración de cristal non ten unha menor capacidade para afrontar as adversidades en comparación coas xeracións anteriores. Queda así clara a veracidade de nosa tese. Xeración de cristal, sí, señoras e señores, pero non polo frágil, senón polo transparente. Moitas grazas. De pequeño iba todos los días del verano a la playa. Me daban un cubo y una pala y me ponía a hacer casas de arena. Todos los días, aunque no me apeteciese. ¿Por qué? Porque mis padres decían que iba a ser bueno para mí. A mí muchas veces me parecía injusto, porque veía cómo mis padres tomaban el sol disfrutando y yo después de un largo curso ahí estaba, trabajando. A día de hoy sería explotación laboral, señores. Pero en ese momento para mí era una injusticia que a día de hoy será una gran lección. Buenos días, mi nombre es Guzmán Ocampo y soy encargado de hacer la primera refutación en la pregunta que se os plantea en este debate. ¿Tiene la generación de cristal una menor capacidad para enfrentar las adversidades que las generaciones anteriores? Algo que nos postulamos completamente a favor. Para comenzar, me gustaría atacar los argumentos que el equipo de control ha mostrado, comenzando por su tesis. Generación de cristal, no por lo frágil, sino por el cristal. Y señores, les voy a decir que sí, pero el tema es que la generación de cristal también es frágil, como informa una evidencia de la Universidad de Michigan, que dice que a día de hoy la generación actual tiene los niveles más altos nunca visto de ansiedad y depresión. Sí, dígame. Respecto ao vosso primeiro argumento sociolóxico no que falabades de que a xeración de hoxe en día está demasiado sobreprotexida, non é precisamente esta protección unha armadura que podemos empregar como unha axuda e, polo tanto, ter unha maior capacidade? Bueno, el término sobreprotección consiste en eso, que no es una protección, es una sobreprotección, que es de más. Para continuar, quería hablar sobre su primer argumento, que realmente es lo mismo que su tesis. Hablan de la transparencia, pero ahí ustedes han dicho
que han puesto el ejemplo de que antes se decía a las mujeres, por ejemplo, que fuesen a la cocina. Y hablan, pues eso, del movimiento feminista. Y señores, no sé si lo saben, es un movimiento que empezó en el siglo XX con personas como Rosalía de Castro, Clara Campoamor. Realmente, esto que se denuncia de la implicación del reconocimiento de la mujer no es de la generación de cristal, es de las generaciones anteriores. Para continuar, me gustaría hablar de su argumento de versatilidad, que han formulado literalmente la frase de ¿qué mayor adversidad puede haber con una pandemia? Pues se lo digo muy rápidamente. Una primera guerra mundial al mismo tiempo que la gripe española, una segunda guerra mundial y la gran crisis de la Gran Depresión. Esto mismo, en el mismo argumento, ustedes han hablado de la desinformación. Perdón, de la información. Nosotros hablamos de la desinformación. Como bien afirma el Premio Nobel de la Paz, María Ressa, la desinformación a día de hoy se expande 6 veces más rápido. Es decir, los jóvenes no están informados, sino que están desinformados. Ahora pasaré a recapitular nuestra línea argumental, sustentada por nuestra tesis. La generación de cristal es una tendencia que nos da una advertencia, y por 3 sólidos argumentos: sociológico, de debilidades y de resistencia. Sí, dígame. Comentabades no vosso segundo argumento de debilidade que aumentou os problemas de saúde mental, mas nosotros creemos que ese aumento da saúde mental non é máis ben porque rompen contra os tabúes e son máis transparentes e, como afirmamos da Fundación Pfizer, se interesan por arreglalos. Moitas grazas. Se interesan por arreglarlos, efectivamente, porque hai máis. Por ese mismo motivo se interesan en arreglarlos. Aparte, al argumento de debilidades se lo explicaré ahora. Primero me gustaría hablar de sociológico, que la generación de cristal es una teoría sociológica, la cual parte de la base de que la generación actual tiene una menor capacidad para enfrentar las adversidades. Y ya no solamente lo dice la misma teoría, sino que lo apoya un estudio realizado por el psicólogo Alfonso Fernández Martos junto con la Universidad Carlos III, diciendo que esta teoría es así. Nuestro segundo argumento, un argumento de debilidades, porque la generación de cristal, señores, es débil. Como bien dijo antes mi compañero Jesús, los jóvenes de esta generación se han enfrentado a unas menores adversidades, por lo que sus capacidades también van a ser menores. Se lo podemos evidenciar con un estudio de la Universidad de Oviedo, la cual dice que más de 2/3 de los jóvenes universitarios presentan una sintomatología ansiosa. Sí, dígame. Como afirma que a xeración de cristal non está preparada para enfrontar a adversidade cando, por exemplo, segundo Injuve, máis do 70% dos mozos está interesado na política, é dicir, en cambiar as cousas? Moitas grazas. Bien, pueden estar interesados en cambiar las cosas. ¿No será eso porque van mal, porque realmente son la generación de cristal? Pregunto, puede ser por eso, y de hecho lo es. Para continuar, nuestro tercer argumento, un argumento de irresistencia, porque la generación de cristal no resiste. Como hemos argumentado, las capacidades de la generación de cristal son bajas, y sus adversidades siempre van a ser superiores o por lo menos iguales. Lo evidenciamos con un estudio de la INE, ya que más del 50% del paro es de jóvenes entre 16 y 24 años. Así que con nuestro argumento sociológico, nuestro argumento de debilidades y nuestro argumento de existencia, decimos que la generación de cristal tiene una menor capacidad para enfrentar las adversidades. Para finalizar, quería contarles la lección que había aprendido. ¿Por qué me servía para mí hacer casas de arena todos los días? Pues bien, señores, porque mis adversidades eran muy bajas y yo tenía que trabajar, porque mis padres no habían podido ir a la playa, habían tenido unas adversidades mayores, por lo que sus capacidades iban a ser mayores. Y para yo tener también unas buenas capacidades, tenía que esforzarme y no dejarme llevar por las adversidades bajas. Muchas gracias. Hoxe é a Asamblea do Estanque, na que se reúnen dende os patiños máis modos ata os máis veteranos para discutir que se fará, novos proxectos de futuro, propoñer ideas. Os patiños novos tratan de participar, mas os veteranos non os escoitan. Os ignoran e incluso se escoitan comentarios como «Que vai saber este pipiolo?» Ola, son Lucía e xunto ás miñas compañeras estou a defender con total rotundidade que a xeración de cristal non ten unha menor capacidade para afrontar a adversidade que as xeracións anteriores, xa que, como afirmamos coa nosa tese, xeración de cristal, sí, pero non polo frágil, senón polo transparente.
Primeiro, comenzarei refutando o exordio do equipo rival, despois a súa tese e, por último, os seus argumentos. Gostaríame comezar co seu exordio, nos que nos falaba desde este castelo da area e dunha rocha. Ben, pois esa area pasou a adversidade do lume para convertirse, sabes en que? En cristal. E agora que é cristal, é capaz de afrontar esas adversidades como as que falabas da marea, ou do vento, ou da auga. Por lo tanto, está máis que preparada e capacitada para afrontar as adversidades. Seguirei coa vosa tese, que é algo así como que a tendencia danos a advertencia. Moi ben. Sabedes cal é a tendencia? Que somos capaces de denunciar as injustizas, como defendemos no noso argumento de transparencia, e seguirei refutando. E cal é a advertencia? Que somos capaces de afrontar as adversidades. E lembro-vos a nosa tese. Xeración de cristal, sí, pero non polo frágil, senón polo transparente. Comezarei co voso segundo argumento de debilidade, no que falabades das redes sociais e da saúde mental. Pois ben, isto queda plenamente refutado con o noso segundo argumento, primeiro argumento de transparencia. Creo que prestedes atención, por favor, equipo rival, a seguinte imaxe da Fundación Pfizer, que é un estudo que afirma que o 80% dos mozos, grazas a empregar apps e uso de ferramentas digitais, están máis concienciados acerca da súa saúde mental. Eu pregunto, precisamente este aumento de casos de saúde mental non será precisamente pola súa transparencia e que son capaces de loitar contra estes tabúes? Ben, continuarei co vosso primeiro argumento, o sociolóxico, no que falades da sobreprotección. Primeiro, definan vostedes o que é sobreprotección e teñen algunha medida para calcular esta sobreprotección. Ademais, este argumento sociolóxico queda plenamente refutado con calquera dos nosos argumentos, no que afirmamos que a xeración de cristal está moi concienciada cos problemas de hoxendía. Por exemplo, prestade atención á seguinte noticia que fala sobre que os mozos hoxendía teñen, da ONU, teñen unha sección para compartir ideas e solucións aos líderes mundiais en relación con temas e adversidades moi relevantes como é o cambio climático, etc. E que estes líderes mundiais lle están a facer caso. Non é que só se corporen, é que son capaces de afrontar estas adversidades. Tamén falabades das tecnoloxías, no vosso argumento de debilidade, pero que teñen de malo estas tecnoloxías cando, segundo afirma esta noticia de Mindshare, as principais influencias dos mozos non son estas tecnoloxías, senón a súa familia, os seus amigos e os seus profesores? Sí, por favor. ¿No cree usted que estas tecnologías, como bien afirma el neuropsicólogo Mikkel Desmurget, realmente estas tecnologías lo que hacen es bajar las capacidades porque se pasa mucho tiempo en ellas? Muchas gracias. Bueno, pasarán un tempo facendo as súas intervencións, por exemplo, da súa saúde mental, como xa amosamos, e amosaré a miña compañera co outra evidencia en relación con esta saúde mental e as tecnoloxías, pero lembroes que eu xa ensinei unha evidencia do seu bo uso das novas tecnoloxías, ¿sí? Según la ONU, los jóvenes pasan más de 8 horas al día con las tecnologías. ¿Le parece eso poco tiempo? Que empregan esas tecnoloxías en informarse da súa saúde mental e que non sei se vos tengo que volver a ensinar o da Fundación Pfizer. Bueno, finalmente, gustaríame tamén comentar a seguinte gráfica do Injuve, no que afirmamos que a xeración de cristal está preparada para afrontar as adversidades porque é moi consciente da política. Nesta gráfica afirma que máis dun 70% dos mozos, evidentemente en idade de votar, votan nas eleccións. É dicir, interésase polo país, polo seu futuro e por afrontar as adversidades. Agora, quero que prestedes atención a como se intentaba vender un reloxo hai anos en outras xeracións. Este é o eslogan. Casi tan complicado como unha mujer, pero puntual. Ben, un anuncio machista que está comparando as mulleres cun reloxo, cun obxecto, chamándoas complicadas e impuntuales. Isto, a xeración de cristal non o permite. É capaz de afrontar esta adversidade tan machista grazas á súa transparencia, versatilidade e compromiso social. Moitas grazas.
De pequeño hacía también como mi compañero Guzmán. Me encantaba ir a la playa y realizar grandes y bonitos castillos de arena. Sobre todo cuando la marea estaba baja. Lo que nunca nadie me dijo es que esa marea volvería a subir. Buenos días, mi nombre es Javier Martínez y soy el encargado de realizar la segunda refutación del equipo totalmente a favor ante la pregunta planteada. Primero, me gustaría atacar la línea argumental del equipo contrario, comenzando por su tesis. Generación de cristal, sí, pero no por lo frágil, sino por lo transparente. Efectivamente, señores, el cristal puede que no lo consideren frágil y lo consideren transparente, pero está claro que no es resistente. ¿Y cómo no es resistente? Según Harvard Business Review nos afirma que el 75% de los jóvenes de la generación Z dejan el trabajo frente al 20% de las demás generaciones. Evidentemente se muestra aquí una grandísima debilidad de la generación de cristal. Después me gustaría hablar de su primer y tercer argumento, el argumento de transparencia y el argumento de conciencia social. Está muy bien denunciar las injusticias sociales. Sin embargo, ya se denunciaron previamente en el siglo XX. Ahora, a lo que nos enfrentamos es simplemente a una portada donde se compara a una mujer con un reloj, cuando también hay dichos que perjudican al hombre, y hace 50 años se atacaba a la mujer privándole del derecho a voto, ¿sí? Como poden afirmar que os mozos deixan de traballar e estudar segundo como afirmamos no noso argumento de versatilidade? Estadista afirma que os mozos entre 15 e 29 anos case máis do 80% está a traballar e a estudar. Grazas. Perdón, pero es que no lo afirma yo, lo afirma la Harvard Business Review. Entonces, si quiere discutirlo, va a Harvard y se lo discute. Después, me gustaría hablar del argumento de versatilidad. Sí, la verdad que la generación de cristal es muy versátil. Tiene tantos recursos que según el Instituto Nacional de Estadística, a los 12 años, 7 de cada 10 jóvenes ya han consumido porno. Está claro que esto no es nada bueno. Después, me gustaría hablar de nuestra tesis, que nos la han atacado, diciendo que ahora la tendencia es protestar. Sí. Ahora la tendencia es protestar en vez de actuar. Ahora la tendencia es simplemente quejarse en vez de actuar y afrontar los problemas. Ahora simplemente evitamos tantos problemas que tenemos, ya que somos más frágiles, ya que somos más débiles. ¿Sí? Porque somente ver a parte negativa do uso das redes sociais cando son precisamente as novas xeracións a que as empregan para dar visibilidade a problemas como os que son os problemas mentais. Moitas gracias. Ya, la cosa es que yo he evidenciado la parte negativa de las tecnologías. Lo que pasa es que ustedes no han evidenciado la parte positiva de las tecnologías. Perdón. Ahora me gustaría pasar con nuestros 3 contundentes argumentos. Un argumento sociológico, otro argumento de debilidad, como ya se ha demostrado, y un último argumento de irresistencia. El primer argumento, el argumento sociológico. Ya lo mencionaron previamente mis compañeros durante todo el discurso. Si existe la denominación de generación de cristal, debe ser por algo. ¿Y por qué es esto, señores? Porque estamos sobreprotegidos. Estamos protegidos de más en esta generación, en la cual, como nos han dicho, la cosa es simplemente protestar en vez de actuar. Tanto es así que la Fundación Española para la Prevención del Suicidio nos afirma que estamos ante las tasas de suicidio más altas de la historia en los jóvenes. Pasaré con el segundo argumento, pero primero su pregunta, por favor. Como pode afirmar que os mozos non estar a protestar as injusticias e afrontalas cando xa sei que UNICEF, os líderes mundiais, lle están a facer caso en relación coa temática do cambio climático? Moitas grazas. Vale, lo que pasa es que sí, se deben denunciar las injusticias, pero las injusticias del siglo pasado son mayores y por lo tanto las adversidades eran mayores y por lo tanto nuestras capacidades actuales son evidentemente menores. ¿Se creen ustedes que en el siglo XX se quejaban de una portada de un reloj en vez de no tener el derecho a voto? Después pasaré con mi segundo argumento. Perdón, con nuestro segundo argumento. El argumento de debilidad. La debilidad en la generación de cristal es algo que algo que está totalmente presente. Así nos lo afirma la psiconutricionista Johanna Zucardi, donde nos afirma en el artículo periodístico El Heraldo, nos dice que hay una alta liberación de dopamina y de serotonina que se corresponden con la gratificación instantánea y se corresponden con el desequilibrio emocional, algo que claramente debilita a los jóvenes. Y con nuestro tercer argumento, el argumento de resistencia. Señores, las nuevas generaciones no resisten. Las anteriores generaciones tuvieron grandes adversidades que supieron superar, pero si aumentan nuestras adversidades, nosotros no podremos. Así nos lo afirma y nos lo dicen los propios jóvenes. En un argumento, en una encuesta del Mundo, nos afirma que solo el 16% de los jóvenes estarían dispuestos a luchar por la bandera que tenemos ahí atrás. Estarían dispuestos a luchar por España. Y con nuestros 3 argumentos, el primer argumento de sociológico, el segundo argumento de debilidad y el tercer argumento de resistencia, afirmamos que la generación del cristal es una tendencia que nos da una advertencia, como afirma nuestra firme tesis. Después, ahora les pido que se acuerden de la marea, del castillo. Efectivamente, señores, la marea subió y el castillo se derrumbó.
Esto pasará con las generaciones. Subirán las adversidades, el castillo se derrumbará. Las nuevas generaciones no resistirán. Muchas gracias. Os patiños mozos, fartos de que os infravaloren e os ignoren, decidiron enfrontarse ás adversidades plantándolle cara aos adultos. Propoñemos ideas realistas e innovadoras que serán do máis útiles e beneficiosas para toda a comunidade. Escoitadeas. Ola, son Alba, a encargada da segunda quenda de refutacións, e xunto ás miñas compañeiras, Julia, Lucía e Claudia, representamos ao colexio La Salle 2 de Santiago de Compostela neste debate. E fronte á pregunta plantexada, posicionámonos totalmente en contra, é dicir, a xeración de cristal non ten unha menor capacidade para afrontar as adversidades. Comezaría a miña quenda de refutación refutando a tese e o exordio do equipo contrario, posteriormente os seus argumentos e finalmente farei un resumo dos nosos propios. Sígame. Un estudio de la Universidad de Birmingham nos dice que si hay unas mayores adversidades, nuestras capacidades también van a ser mayores. Y evidentemente, anteriormente había más adversidades, como las guerras. ¿No cree usted que todas las capacidades de las generaciones anteriores son mayores? Encántame que me faga esa pregunta, porque non considera vostede que se acabe o mundo polo cambio climático é unha adversidade? Porque eu definitivamente sí que o creo e creo que é unha moi grande. Ben, o exordio do equipo contrario estaba a falar das areas, da rocha, pois ben, sabe o equipo contrario que hai a diferencia entre a area e a rocha? Que a area pode adaptarse a calquera superficie, a rocha ten que esmagar para poder adaptarse. Tamén coa vosa tese estaban a dicir que a tendencia, unha advertencia, a tendencia é que somos cada vez máis capaces de enfrontar a adversidade. Esa é a advertencia, que somos capaces de enfrentar la adversidad. Sí, dígame. ¿Podría evidenciar de alguna forma cómo el cambio climático va a acabar con el mundo? Muchas gracias. Home, os polos derrítense, sube o nivel do mar, rompen as edificacións, morren os cultivos, se quere que lle cite máis pode ler calquera clase de periódico. Ben, o vosso primeiro argumento é un argumento sociolóxico no que están a falar da sobreprotección. Que nos está a sobreprotexer? Evidentemente, as xeracións anteriores, pero aínda así os mozos son capaces de sair adiante. De novo, xeración de cristal? Sí, pero non polo frágil, senón polo transparente. Esta é unha gráfica de estatista que reforza o noso argumento de versatilidade. Falando tamén do tema do paro e deixar o traballo, ben, nalgúns países, como por exemplo en Países Baixos, o 95% dos mozos está estudando ou traballando, é dicir, o paro é únicamente dun 5%. Ben, tamén parafraseando un pouco o que dicía a miña querida compañeira, se eso me permite, teñen vostedes algunha capacidade de medir a sobreprotección? Porque considero que é un termo bastante subjetivo. Van casa por casa preguntándolle ás familias se sobreprotexen aos nenos ou non? Gustaríame que me contestaran a esa pregunta. Ben, o vosso segundo argumento é un argumento de debilidade, no que estades a afirmar que actualmente os mozos teñen máis problemas de saúde mental. E gustaría facerlle unha pregunta ao equipo contrario. Non consideran que hai máis casos agora porque están máis diagnosticados? Explícome mellor. Os mozos agora, pola súa transparencia, van ao psicólogo e din que teñen problemas. Por eso aumentan os casos, porque pola súa transparencia non teñen medo de dicilo. Isto foi realizado pola Fundación Reina Sofía. 2 de cada 3 mozos con problemas de saúde mental busca axuda profesional. De novo, xeración de cristal? Sí, non polo frágil, senón polo transparente. Sí, dígame. Según usted, se va a acabar el mundo, entonces la generación de cristal no será capaz de afrontar las adversidades, ¿o no es así? A xeración de cristal precisamente sí que está afrontando a adversidade e xusto con isto vou ir, con o noso argumento de conciencia social o cal refuta por completo o vosso terceiro argumento de irresistencia. Sí que resistimos, sí que estamos a cambiar as cousas. Como ben dixo a miña compañera Lucía anteriormente, actualmente na ONU hai un posto especial reservado para os mozos que comparten as súas ideas e están loitando contra o cambio climático. Tamén dicían que solamente protestamos, non actuamos. Ben, que lles parecen todos eses mozos que están a deixarse a vida en manifestacións para loitar polos seus dereitos, para loitar polo cambio climático? Non me poñes a cara porque é verdade, eso fai falta que vai haber un titular, porque lle será. Ben, agora gustaríame facer un breve resumo dos nosos 3 consolidados argumentos. No noso primeiro argumento de transparencia, defendemos, como xa mencionei anteriormente, que os mozos de agora son capaces de pedir axuda. No noso argumento de versatilidade, defendemos que somos capaces de afrontar calquera clase de adversidade debido á nosa preparación académica e debido ao acceso aos recursos que temos, como ben evidencia esta gráfica do INJUVE que di que prácticamente un 90% dos mozos
sempre tivo acceso a calquera clase de información. E finalmente temos un último argumento de conciencia social, no cal, como ben dixen anteriormente, pero parece que o equipo contrario non o quere entender, loitamos polos nosos dereitos e loitamos contra a adversidade. E agora gostaría de facerlles unha pequena comparación. Saben vostedes, os homosexuais, por suposto que os coñecen, saben vostedes como se trataba antes aos homosexuais? E non se ría porque pareceme algo bastante grave. Condenados a traballar en gulags soviéticas, condenados a campos de concentración, apaleados, condenados pola Inquisición. Saben agora como tratamos aos homosexuais? Segundo esta gráfica do Observatorio Vasco de la Juventud, un 98% dos mozos acepta aos homosexuais. De novo, pola nosa transparencia, versatilidade e conciencia social, a Xeración de Cristal non ten unha menor capacidade para afrontar a adversidade. De novo, Xeración de Cristal, sí, pero non polo frágil, senón polo transparente. Moitas grazas. Despois de moito protestar, as ideas dos mozos puxéronse en práctica e resultaron ser do máis útiles e beneficiosas para todos. Carai, pois sí que estábamos equivocados cos rapaces estes, Semella que ao final as ideas dos mozos eran máis e mellores do que pensábamos, verdade? Bo día, chamome Claudia xunto ás miñas compañeiras Julia, Lucía e Alba representamos ao Colexio La Salle 2 neste debate. E fronte á pregunta plantexada, nos respondemos cun rotundo non. A xeración de Cristal non está menos preparada para afrontar as adversidades que as xeracións anteriores. Gustaríame antes de nada agradecer a participación do equipo contrincante e a organización deste debate. Vou facer agora un breve resumo do que se debatiu o día de hoxe. Comezo coas preguntas. As miñas compañeiras souberon facer as preguntas precisas nos momentos concretos. A miña compañeira Julia fixo a seguinte pregunta: por que non está preparada esta xeración se a maioría intereses na política, amosando unha gráfica do Injuve? Ante esta pregunta, o vosso equipo non foi quen de responder de maneira moi clara. Continuo coa vosa tese, que foi totalmente refutada pola miña compañeira Alba, afirmando que o que é tendencia nesta xeración é que somos máis transparentes e máis conscientes, e ademais evidenciono con moitas gráficas. Continuo co vosso exordio, o de Area e a Rocha. Pois ben, este exordio foi completamente tumbado pola miña compañeira Lucía, afirmando que esta area superou a adversidade do lume, convertíndose así en cristal. Continuo co vosso primeiro argumento, o sociolóxico. Este argumento quedou totalmente evidenciado pola miña compañeira Lucía, amosando esta nova da ONU, na que amosa que os mozos de hoxendía teñen unha sección na ONU para comunicarlles aos gobernantes as súas preocupacións. Continuo co vosso segundo, de debilidade. Este foi totalmente refutado pola miña compañeira Alba, amosando esta gráfica na que podemos ver que as decisións dos mozos están influenciadas non só polas redes sociais, que o case o que menos, senón pola súa familia e amigos. Ademais, tamén amosou outra gráfica sobre a participación dos mozos do Injuve nas decisións políticas. E por último, o seu último de irresistencia foi totalmente refutado tamén polas miñas compañeiras, amosando exemplos de mozos de hoxendía que están a protestar polos problemas sociais que temos hoxendía, como por exemplo Emma González. Así, gustaríame facer recapitular os nosos tres consolidados argumentos. Un primeiro de transparencia, no que damos visibilidade á capacidade de protesta que ten esta xeración. Un segundo de versatilidade, no que demostramos a capacidade de adaptación que ten esta xeración ante as adversidades. E un terceiro de conciencia social, no que evidenciamos a gran preocupación que ten esta xeración entre os problemas de hoxendía e a cantidade de solucións que estamos a propoñer. Así, afianzamos a nosa tese. Xeración de cristal? Sí, pero non polo frágil, senón polo transparente. Igual que os nosos protagonistas, os patiños. De cristal? Sí, pero irrompibles. Moitas grazas.
Solo la propia y personal experiencia puede hacer a un hombre fuerte. Sigmund Freud. Muy buenas tardes, mi nombre es Aaron Lema y soy el encargado de realizar la conclusión para el equipo Peñarredonda, en el cual nos posicionamos completamente a favor de la pregunta que se nos formula el día de hoy. ¿Tiene la generación de cristal una menor capacidad para afrontar las adversidades que las generaciones anteriores? Bien, voy a comenzar recapitulando los argumentos del equipo rival y cómo mi equipo los ha invalidado completamente. Comenzando por su tesis, la generación de cristal, no por lo frágil, sino por la transparencia, lo cual mi compañero refutó completamente, mostrando una evidencia, o citando, mejor dicho, una evidencia de la Universidad de Michigan, diciendo que esta precisamente se trata de la generación más frágil, señores. Tienen tres argumentos. Su primer argumento, un argumento de transparencia, y su tercer argumento, su argumento de conciencia social, citando textualmente: ahora se ponen de relieve los problemas y ahora se toman medidas para solucionar estos problemas. Mis compañeros lo refutaron diciendo que, señores, no empezó con esta generación a poner de relieve estos problemas, no se empezó con esta generación a hacer frente a estos problemas, se empezó, como bien dijo mi compañero, con el feminismo, por ejemplo, el ejemplo que tanto les gusta, en el siglo XX, con autores como, por ejemplo, Rosalía de Castro. Su segundo argumento, su argumento de versatilidad. Hoy en día, cito textualmente, tenemos más acceso a la información que las generaciones anteriores y, como bien refutó mi compañero, nos encontramos en la generación de mayor desinformación. Y también voy a citar una pregunta que realizó el equipo contrario: ¿qué mayor adversidad hay que una pandemia? ¿En serio tengo que decirles yo qué mayor adversidad hay que una pandemia? Muy bien, voy a continuar con nuestros argumentos encabezados por nuestra tesis. La generación de cristal es una tendencia que nos da una advertencia. Nuestro primer argumento, un argumento sociológico. La teoría de la generación de cristal es cierta porque se basa en que existen unas razones concretas, como bien ha evidenciado mi compañero, mostrando una evidencia de la Universidad Carlos III de Madrid y del psicólogo Alfonso Fernández Martos. Continúo con nuestro segundo argumento, nuestro argumento de debilidades. La generación de cristal, señores, es débil, como bien ha demostrado mi compañero, mostrando un estudio de Harvard donde se evidencia la cultura de la gratificación instantánea. Y por último, nuestro tercer y último argumento, nuestro argumento de resistencia. La generación de cristal, la generación de cristal, señores, es débil. Hoy en día, voy a recapitular nuestros argumentos. Tenemos tres argumentos los cuales sostienen nuestra tesis. La generación de cristal es una tendencia que nos da una advertencia. Tres argumentos, uno sociológico, uno de debilidades y uno de irresistencia. Hoy en día, señoras y señores, existe cada vez más gente, como mi compañero Javier, gente que no tiene la experiencia necesaria para saber que la marea va a llegar y les va a destrozar su castillo de arena. Y cada vez hay menos gente como mi compañero Guzmán, los cuales trabajan a pesar de que las adversidades son pocas y de que las condiciones son buenas. Muchas gracias. Moitas grazas a ambos equipos por este debate. Procedemos a deliberar.
o señor presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Ángel Santalices Vieira. Bueno, eu, en principio, saudavos, darvos a benvida ao Parlamento e, bueno, eu presenciei xa moitos debates de Parlamento Xove. Tuve incluso un día a sorte de estar no Senado, donde uns alumnos de Lugo chegaron a final nun concurso tamén que se celebrou no Senado porque querían celebrar o Parlamento Xove ali. Por lo tanto, eu animarvos a que continuedes. Vimos algo de como debatedes, é unha forma, creo que, moi interesante e, bueno, eu agora voulle ceder a palabra á directora xeral da Xuventude e depois, bueno, comentareivos algún par de ideas aí para que reflexionemos en torno ao Parlamento, ao parlamentarismo e á forma que temos de expresarnos dentro dunha institución tan importante como esta e, bueno, así máis, pois, cando queiras. Bos días a todos e benvidos de novo a que ata fai moi pouco foi tamén a miña casa. Gracias, presidente do Parlamento de Galicia, por permitirnos realizar este programa aquí unha vez máis. Vicesecretaria da Mesa, deputados, deputadas, estudantes, equipos docentes, familias, compañeiros. Preséntome, xa que moitos de vos aínda non me coñecedes. Non tive o gusto de poñervos cara ata hoxe, pero coido que escollín o mellor momento, xa que non podo estar máis abraiada e encantada de escoitarvos falar e demostrar as vosas grandes dotes na oratoria. Como dicía, son Lara Meneses, directora xeral de Xuventude da Xunta de Galicia, en concreto na Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Consellería dende a que somos conscientes da importancia de poñer en marcha programas que capaciten a mocidade galega en habilidades e competencias tan clave como a selección de información, a expresión oral e escrita, a originalidade e o que é máis importante de todo, o traballo en equipo. Por iso agardamos que este programa se siga realizando moitísimos anos máis e que vos, os protagonistas hoxe, sexades tamén un altofalante que dé difusión a este tipo de actividade tan enriquecedora, pedagóxica e, sobre todo, necesaria para as xeracións futuras. Esta experiencia non só vos sirve para ser brillantes na oratoria, vai moito máis alá. Investigar, sintetizar, expoñer, dialogar, falar en público, convencer. Son algunhas das competencias que adquirides e que nos amosades en cada edición do Parlamento Xove. Esta mañá, cando coñecín a algúns mozos e mozas membros do xurado e que tamén nalgún momento foron participantes no Parlamento Xove, dicíanme que este programa e toda a experiencia que rodeaba servíalles en xeral para a vida, independentemente do ámbito ou sector no que foran a desenvolver a súa actividade laboral, dende médicos, abogados, comerciais, ata políticos. Esta experiencia sírvelles, decían, para gañar seguridade, confianza e, sobre todo, importantísimo nos tempos que corren, servíalles e servirávos a vos tamén para aprender a escoitar. Dito isto, gustaríame sinalar, como exemplo, xa que creo que hoxe se atopa entre nós, algún participante deste programa en edicións pasadas é hoxe deputado no Congreso dos Deputados en Madrid e ben segura estou de que a experiencia do Parlamento Xove foi un elemento motivador e impulsor do seu exitoso camiño no mundo na política. Hoxe escóitanos, ou igual xa marchou, non o sei, pero de todos modos mándolle e aproveito para mandarlle unha forte aperta. Non me quero estender moito máis porque sei que estades xa nerviosos e impacientes por coñecer os resultados, por iso xa remato, pero non sen antes agradecer a todos os centros que participaron, aos que quedaron no camiño e aos que estades aquí hoxe, pero sobre todo agradecer aos docentes, coordinadores que altruistamente poñen todo o seu tempo, ilusión e esforzo en formar e acompañar os seus rapaces nesta experiencia, como xa dixen, enriquecedora. Experiencia que se desenvolve no presente, pero que ben seguro lles servirá de moito no futuro. Ese futuro brillante que queremos que teñades e que seguramente terán todos os nosos mozos e mozas galegos. Moitas gracias. Bueno, moi ben, moitas gracias á directora xeral. Eu saúdo a vicesecretaria da Mesa do Parlamento, a directora xeral
Xuventude que vos acaba de falar, aos deputados, neste caso deputados do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e do Grupo Parlamentario Popular, tamén a todos os profesores e os alumnos que hoxe participan, xuíces, a todos os familiares, a quen se tope neste salón hoxe, especialmente acolledor para este Parlamento xove. Moitas grazas por estar aquí con nós. Gracias unha vez máis por honrar o Parlamento de Galicia pa vosa presencia nunha participación dunha nova edición do certame de Parlamento Xove. Creo que xa van varias edicións de Parlamento Xove, pero debo de confesar que cada ano hai unha sorpresa, hai unha novedad, e iso é algo que para nós é moi interesante. Novas argumentacións e sempre mostrando o enxeño e a creatividade que temos os galegos. Fai pouco saiu unha noticia, supoño que a leeríades nos medios de comunicación. A nosa comunidade está entre as comunidades con máis creatividade de España, e iso é algo que de alguma maneira temos que volver a pôr en valor. Somos moi creativos, quizá o mellor sexa porque nun momento determinado tamén tuvemos moitas necesidades, e ao haber moita necesidade é cando xurxe indudablemente tamén a creatividade. Eu xa vou cumplindo os meus anos e xa teño aquí o meu recorrido no Parlamento, e me sigue admirando a capacidade dialéctica da xente. Eu tamén recordo, na nosa infancia isto non se lle daba moita importancia, o cultivo da dialéctica. Eu creo que a expresión oral era, por dicilo de algún xeito, unha habilidade descoidada polo sistema educativo, pese a que se trataba dun punto que podía ser determinante nun momento da vida de calquera de nós, chámese na trayectoria persoal, chámese na trayectoria profesional. A dialéctica é algo fundamental. Iso o comprobarédelo ao largo da vosa vida, ben polo voso traballo, ben incluso por determinadas oposicións. Hai exámenes que son, digamos, hai que expoñelos, e non se valora moito a capacidade expositiva de determinadas cuestións. Entón, eu vos felicito por pertenecer a un sistema educativo que hoxe acabádelo de mostrar aquí, tamén as vosas familias. As familias é fundamental que as familias fagan tamén unha aposta por oratoria, e, polo tanto, hai un agradecemento sincero á organización deste Parlamento Xove por combinar, vamos a dicir, dúas realidades. A aposta por unha argumentación sólida na que se dé forza da razón sin impoñer sempre a razón da forza. E segundo, tamén, a divulgación da cultura e os valores parlamentarios que son a esencia da democracia. Onte tuve a sorte de estar, acompañei a unha conferencia a un divulgador, a un home polifacético, que é moi coñecido en España, que é Peridis, que ten incluso unhas viñetas que publica todos os días nun medio de ámbito nacional, e eu pregunteille que como concebía el ou que visión tiña sobre o que estaba pasando nos parlamentos, e el me dixo: creo que estades en todo, non quixo particularizar en ninguén, pero dicía, creo que estades enfocando mal a veces os debates, porque vos vedes ao contrario como un enemigo, pero non hai que ver como un enemigo, ao contrario, hai que verlo como un adversario, sin máis. E entonces el, comentábame isto e añadíame:
E vos, os galegos, tendes unha capacidade especial porque tendes esa retranca que se pode decir sin decir, pero se pode argumentar con contundencia sin ter que lesionar a nadie. E vos garantizo que iso fai bastante máis daño con insulto. Utilizar a retranca. Por lo tanto, isto de retranca, supoño que as familias e os vosos pais e os vosos abuelos saben ben o que é a retranca e que a utilicedes, creo que é positivo. Nese sentido, eu vos animo a preservar nos valores dos que se fixo gala, dos que se ven facendo sempre gala nos parlamentos xove, que é a tolerancia, o respeto ao adversario, un debate civilizado e a diversidade de distintos puntos de vista. É certo que vivimos tempos convulsos nos que en determinados ámbitos semella que a polarización campa as súas anchas, e moitas veces alentada porque quen considera que pode sacar rédito dunha situación de tensión así o fai. Particularmente a mí non me gusta moitas das cousas que pasan no Parlamento Nacional. O digo porque debe ser a referencia. Non vou entrar en parlamentos de ámbito autonómico, pero non me gusta moitas das cousas que pasa, que suceden a diario no Parlamento Nacional, nin o linguaxe que utilizamos a veces algúns políticos. Un linguaxe a veces que podemos decir de provocador, incluso baixando o ámbito persoal, o sea, un lenguaxe impropio de un representante público e de un parlamento. Hai un libro de Harvey Steven Levitsky e Daniel Ziblatt que Como morren as democracias. E deste libro dice que as quebras democráticas no transcurso da historia son sempre por a polarización extrema. Esas poden acabar ca democracia. Por lo tanto, eles insisten nesta cuestión. Cuidado coa polarización e respetemos sempre as normas democráticas. Eu comentaba ao principio que sempre nos sorprende o Parlamento xove porque sempre ten enfoques distintos nas intervencións e ao final versouse sobre a capacidade da denominada xeración de cristal para afrontar as adversidades. Eu non son capaz de pronunciarme con rotundidade na medida en que cada xeración é diferente e ademais froito das circunstancias que sucedan en cada momento. Pero si do que estou certo é que sodes unha xeración tolerante, probablemente bastante máis tolerante que a nosa, que a que vos precederon, e tedes seguro que de ser así de tolerantes resulta fundamental para superar a polarización que algún dos vosos maiores e dos nosos, eu aí me incluyo, pois alimentamos a veces. Parabéns a todos e a todas por este pleno que acabamos de celebrar, que sodes, teño que dicilo con claridade, merecedores do maior dos recoñecementos. E eu me vou moi satisfeito porque podemos decir con rotundidade que o Parlamento de Galicia, po seu futuro, ten canteira. E iso é moi importante. Gracias a todos. Autoridades, por favor, poden descender e situarse no pé do hemiciclo diante da tribuna de oradores. Para a entrega de premios, ademais do presidente do Parlamento e da directora xeral de Xuventude, participarán a vicesecretaria da Mesa do Parlamento, dona Patricia Iglesias Rey, a deputada do Grupo Popular, dona Carmen Pomar Tojo, e o diputado do Bloque Nacionalista Galego, don Paulo Ríos Santomé. En primeiro lugar,
comezaremos co premio aos mellores oradores. Farán entrega todas as autoridades antes mencionadas. Na categoría de ESO, os mellores oradores son Ledicia Paz Fernández, do IES Rafael Puga Ramón. Marta Barcala Balsa, do Plurilingüe Sagrada Familia Filipenses. E David Pereira Santín, do IES Muralla Romana. Parabéns. Sí. Na categoría de bacharelato, os mellores oradores son Mateo Somoza Martínez, do Plurilingüe La Salle 1. Laura García Castro, do IES Muralla Romana. E Alba Sánchez Suárez, do Plurilingüe La Salle Equipo 2. E na categoría de universidade, os mellores oradores son Alejandro Alvarellos Villaverde, do Campus Santiago de Compostela 1. Jaime Aragüena Lafón, do Campus A Coruña, Equipo 1. E Andrés Collantes Barro, do Campus Santiago de Compostela, Equipo 4. Pasamos a comunicar aos premiados deste programa Parlamento Xoven 2024. Na categoría de ESO fará entrega ao equipo gañador e ao equipo finalista a deputada doña Carmen Pomar e o diputado don Paulo Ríos. O equipo gañador do Parlamento Xoven 2024 na categoría de ESO é o IES Nosa Señora dos Ollos Grandes.
Sí. A ver si... Vale, e polo tanto, o equipo finalista de ESO é o IE, o plurilingüe Sagrada Familia. Están aí. Categoría de bacharelato. Fará a entrega ao equipo gañador a directora xeral de Xuventude, dona Lara del Carmen Meneses Álvarez, e ao equipo finalista, a vicesecretaria do Parlamento, doña Patricia Iglesias Rey. O equipo gañador do Parlamento Xove 2024 na categoría de bacharelato é o Colegio Plurilingüe La Salle, equipo 2. En consecuencia, o equipo finalista de bacharelato é o Colegio Plurilingües Peñarredonda. Parabéns.
E na categoría de universidade fará entrega ao equipo gañador o presidente do Parlamento de Galicia, do Miguel Ángel Santalices Vieira, e ao equipo finalista, a directora xeral de Xuventude, a señora Meneses. O equipo gañador de Parlamento Xove 2024 na categoría de universidade é o equipo do Campus de Santiago 1. E o equipo finalista é o do Campus Santiago de Compostela, equipo 5. Parabéns a todos os participantes. Imos a facer unha foto de familia na escalinata da entrada do Parlamento. Por favor, deixade todas as cousas aquí, podedes pasar despois a recollelas, vale? E coa foto familia damos por rematado o acto. Moitas gracias.